outro día máis, algúns xa viñeron onte, outros son novos, pois benvidos unha vez máis aquí ao Concello de Alfoz. Onte tivemos unhas xornadas bastante moi interesantes, calón foron moi amenas pois que participamos nelas e tivemos como oyentes, aprendemos moitas cousas que non sabíamos. Agora o que nos queda é espallar todo eso que tiñamos aí escondido e que solamente sabíamos poucos e agora queremos que chegue a máis grande, a maior población posible, non? Hoxe, bueno, tamén temos un día interesante, non? Levamos a xenda bastante apertada porque hai unha presentación do libro que estaba previsto para as 7 da tarde. O libro é o Bispado de Mondoñedo na Edade Media, Territorio, Comunidade e Poder, o cal, pois, fixo Carlos. E unha vez máis tamén queremos dar as gracias a Carlos por todo isto que fixo aquí e que foi o que non casi organizou todo con colaboración co Concello. E entonces empezamos hoxe agora a primeira hora, Mundo castrexo e galaico e romano en Alfoz. No, bueno, estou lendo do antes. Eso, podelles contar algunha cousiña, sí, pero mellor pasamos á Idade Media. Sí, bueno. Entón, hoxe é a constitución e configuración da vila do Castro de Ouro entre os séculos XII e XVI. Bueno, que é a ponencia de Carlos. Espero que les seña interesante e que aprendemos todos moito dela, non? Empeza, entonces, Carlos, co tema. Moitísimas gracias, alcalde. Bos días. Antes de nada, quería dar as gracias porque é un placer, alén dunha honra, poder ser da terra e estar na terra falando da terra. Entón, eu que lles quero narrar hoxe de unha forma necesariamente sintética e selectiva, tanto polo tempo no que estamos como polo tempo que temos, que aconteceu entre os séculos XII e XVI neste corazón da Mariña de Lugo, nestas terras cantábricas lucenses, para que, como digo, neste punto central xurdise un aglomerado urbano secundario, poño entre corchetes porque na súa orixe non estaba conceptualizado como ao final acabou a historia colocando nunha posición secundaria comparada con veciños como Vilamaior de Mondoñedo e Viveiro Ribadeo. Iba a ser un gran núcleo urbano sobre o que iba a orbitar todo o Valadouro, pero as circunstancias institucionais, políticas, sociais e económicas provocaron que aquel soño que tiveron as xentes que ocuparon, que viñeron a poboar o val do río Ouro, acabase en menos dun século en crise e finalizase, como digo, aquel soño dunha gran vila no corazón do Valadouro. Como é de ben nacido ser agradecidos e recoñecer aqueles que recorreron o camiño polo que nosotros en parte transitamos hoxe, quería simplemente darle uns breves apuntamentos historiográficos, aqueles que trataron o tema antes que nós. José Villamil y Castro foi o primeiro que, dende a súa posición de arquiveiro, ele foi arquiveiro, a súa familia é de orixe mindoniense, concretamente tiñan parentes en Alfoz, concretamente no Pazo das Coura, foi arquiveiro no que hoxe é o Arquivo Histórico Nacional, e li tivo acceso ás fontes, e a través das fontes e do cariño que tiña a nosa terra, que era a súa terra, foi nas publicando, sintetizando nas revistas da época. Aí teñen 2 artigos, donde empezou a esbozar algúns apuntamentos da nosa historia. José Martínez Cobo, xa a comezos do século XX, José Martínez Cobo era párroco de Bacoi, e recollendo algúns testemunhos da documentación eclesiástica da súa freguesía e tamén do propio Concello do Castro de Ouro, redactou estas 29 páxinas, el Valle de Oro, puntos históricos, donde
recollendo tamén os testemunhos de Viñamín Castro, ampliaba un pouco a información sobre a nosa historia, fundamentalmente a nosa historia medieval e moderna. Eduardo Lence Santariguitián, cronista oficial de Mondoñedo, tamén dedicou parte da súa extensísima obra a narrar a nosa historia. Hai dous traballos, El Castillo e a Iglesia de Castro de Oro, publicado en 1923, e El Cor del Castro de Oro, publicado no ano 25, que, como digo, empezan a desfacer xa algúns apuntamentos, empezan a narrar algúns apuntamentos moi interesantes sobre a nosa trayectoria histórica. O meu ben querido Francisco Mayán Fernández, mestre nas artes mindonienses de coñecer o noso pasado histórico, tamén dedicou unha parte do seu traballo a investigar Alfoz, a historia de Alfoz do Castro de Oro. En este traballo aparecido no boletín do Instituto de Mondoñedo analiza os enfrentamentos que houve do século XIII entre os munícipes do Castro de Ouro e os bispos de Mondoñedo polo control señorial das nosas terras. Andrés Canoura Quintana, historiador nativo do Valadouro, dedicou o seu traballo, a súa tesiña, a súa memoria de licenciatura, tamén a profundizar, neste caso, a través, desenvolvendo unha metodoloxía propiamente histórica, unha investigación documental etnográfica, artística e etnográfica, e publicouse no ano 2000 Alfoz e Valadouro, Historia dun Valle. Xa sei que as autocitas quedan moi mal, pero a verdade é que ata agora trátase este traballo, esta memoria de licenciatura aínda inédita que saleu, que se defendeu no ano 2006 na Universidade de Santiago de Compostela, e ata agora o traballo máis completo, máis extenso, dedicado á evolución histórica das nosas terras durante a Idade Media. A nosa historia, do que hoxe conocemos como o Valadouro, comeza con este termo, áureo. Na documentación altomedieval comeza a aparecer cada vez con maior profusión este termo. Pero claro, hai que ter cuidado porque en ocasións non se realiza un análisis diplomático dos documentos e dice que as cousas son máis antigas do que verdade son. A primeira referencia documental conservada a este áureo encóntrase no chamado Testamento Maior do Bispo de Ovario. O Ovario era un bispo norteafricano que, escapando da ocupación musulmá, acabou asentado en Lugo. Supostamente, otorga dous testamentos. Hai dous documentos en que lega bens á Igrexa de Lugo, o Testamento Maior é do ano 747, e aí se di que lega, como digo, a sede de Lugo a Igrexa de San Vicente in Áureo, San Vicente de Lagoa. Esta sería a noticia aparentemente máis antiga, século VIII, e aí teñen a representación de in Áureo. O seguinte testemunho xa nos leva ao século seguinte, cando tamén entre a documentación de Lugo se ve que o rei Afonso III de Asturias lle entrega a sé episcopal de Lugo in Áureo a Igrexa de San Vicente cos dependentes que estaban asentados ali e Cabila Quidiquitur Centoia. Estaríamos falando de novo da Igrexa de San Vicente de Lagoa e de algún tipo de enclave localizado nas proximidades do que se coñece como a Ponte de Centoi. Probablemente, ainda que non se conserva o topónimo salvo aí en Centoi, ten que ser un tipo de localidade, algún tipo de enclave habitacional e productivo situado nas inmediacións desa Ponte de Centoi. O problema é que ambos os dous documentos teñen importantes taras diplomáticas. É dicir, non se conservan os documentos orixinais, estes documentos están copiados no tumbo vello da Catedral de Lugo, e os especialistas na materia dubidan da súa autenticidade. Polo tanto, están catalogados interpolados ou directamente falsos, dependendo do especialista. Polo tanto, non nos sirven para atribuirlle unha cronoloxía ao comezo histórico deste áureo. Polo tanto, ese áureo do século VIII, ese áureo do século IX, debemos poñelo entre interrogacións. A referencia máis antiga, diplomáticamente non cuestionada, documentase no ano 922,
cando o rei Ordoño II de León lle concedía o val en Laboratan, o sea, o val de Labrada en Abadín, a sé episcopal domiense-mindoniense que estaba establecida en San Martiño de Mondoñedo. E o documento diz que esta sede episcopal de San Martiño de Mondoñedo estaba situada inter duo flumina, Aureo et Masma, é dicir, entre os ríos Ouro e Masma. Neste caso atopámonos ante un hidrónimo, é dicir, un nome de un río, que está dotado dunha semántica territorial en canto se di que son os límites que ten a sé episcopal de San Martiño de Mondoñedo. O seguinte documento en antiguidade xa nos lévanos a cara a segunda metade do século X e as terras de Lourenço. Trátase da dotación testamentaria que o conde Osorio Gutiérrez realiza a favor do mosteiro que tiña fundado de San Salvador de Lourenza no ano 969. Entre os bens que lle lega á comunidade monástica que, como digo, tiña fundado unhas décadas atrás, se inclúe inauriam, o sea, inauriam, vemos a mesma expresión, este acusativo latino inauriam, a iglesia de Santi Estefanio, o sea, San Estevo de Múcide, e o monasterio Bermúi. Este monasterio Bermúi, que acabou no patrimonio do infante García, despois rei García de Galicia, estaba situado no lugar de Bermú, en Santa Cruz do Valador, moi cerquiña de Ferreira. Como digo, integrouse no patrimonio de Lourenzán nesta época, pero por cuestións patrimoniais integrouse no patrimonio do rei García de Galicia e non sabemos que pasou con el. Despois do século XI, as noticias sobre este mosteiro asentado en terras do Valadouro desapareceron. Hoxe, aínda que vai ali, non hai restos. Pódese patear bastante o lugar de Bermón, pero non se conservan restos materiais. Bueno, pois en un século, que é o século X, a súa primeira metade e a súa segunda metade, vemos como un aureo que é un hidrónimo, é dicir, é un nome de río, é dicir, é un localizador xeográfico, acaba convertido nun corónimo, é dicir, ten unha semántica, ten un significado territorial, algo que é o nome dun río asociable ca cunca do río Ouro, que do seu nacemento na serra do Cadramón a súa desembocadura na foz do Ouro, en Fazouro, pois vemos como nun século acaba convertido na denominación de un territorio que ten, como digo, pois unha semántica xurisdiccional que se nos confirma na documentación dos séculos inmediatamente seguintes. Ese aurion que aparece en 1096 cando o conde Raimundo de Borgoña e a infanta Urraca de Castela, futura reina de Castela, outorgan a igrexa de Nois a sede episcopal de Dumio Mondoñedo, e se di que a iglesia de Nois está en Aurium, que Nois estaba en Aurium, ese aureo de 1105, e como evoluciona o topónimo? Pois xa dentro do século XI ao longo do século XII xa se nos menciona a terra de Aureo, xa se confirma plenamente ese sentido xurisdiccional, territorial que ten o topónimo, e a forma digamos, a forma paterna ou materna da toponimia actual, ese vale de Aureo que xa se comeza a testemunhar nos documentos de Lourenza dende o comezo do século XII. Pois desde este Aureo, que é o val do río Ouro, que é un territorio, como digo, unha circunscripción, unha demarcación, un distrito asentado sobre un elemento físico como é a cunca do río Ouro, vai aparecer na documentación unha estrutura poboacional, habitacional e productiva denominada Vilanova de Aureo, que o que nos dá a entender a documentación é que existe un intento de articular ou organizar territorialmente este espazo. Vamos a intentar artellar territorialmente Aureo, otorgándolle un lugar central, desde o que se administre a circunscripción territorial asociada. Pois esta Vilanova de Aureo documentase no ano 1112, cando a raíña Urraca de Castela, aquí teñen a representación que aparece no chumbo da Catedral de Compostela, concedeu a ese mindoniense 3 vilae,
pertencentes ao patrimonio do infantádego. O infantádego son os bens que, dende Fernando I ou Alfonso VI, se lle entregas, sobre todo, ás infantas para o seu mantenimento, para o sostenimento das súas casas, das súas curias. Pois ben, dese patrimonio do infantádego, 3 destas vilas asentadas no norte da provincia de Lugo son entregadas á Igrexa de Mondoñedo, incluída Vilanova de Aurio, radicada, como dice o documento, en Aurio. Neste acto xurídico de transmisión da titularidade desta localidade preurbana deben destacarse 3 elementos significativos. A utilización toponímica do termo Vilanova, o que nos está situando ou ben ante o establecemento dunha poboación nova ou ben ante a revitalización dun asentamento habitacional anterior. Desgraciadamente, como non conservamos documentos anteriores, testimonios anteriores, ignoramos se efectivamente houve unha continuidade histórica desde aquel asentamento prerromano, romano, tardo antigo que nos comentaba onte Abel no Castro de Ouro, se houve unha continuidade alto medieval no asentamento poboacional que non está documentado, e polo tanto esta Vilanova de Aurio se asentou sobre algo que xa existía, ou se polo contrario foi unha fundación ex novo levada a cabo nun momento indeterminado, pero que acabou dentro do patrimonio real. A creación deste enclave seguramente tiña como finalidade, como lles comentei, a xeración dun núcleo rector que actuase como epicentro da circunscripción que se denomina na documentación, como lles comentaba, Aurio dentro do século X. Sobre esta realidade territorial, esta Vilanova de Aurio, actuarán 2 poderes. Realmente actuarán 2 poderes e saldrán 3 poderes. Explícome. Hai un documento fermosísimo en Viveiro do ano 1220, que é un documento de Afonso IX, persoeiro que xa nos comentaban onte bastante sobre el, pero que explica un pouco a teoría do poder no momento. No documento aparecen as autoridades de Viveiro, que son as máis apegadas son as que gobernan e administran a vila, son as que administran a vila. Aparece o bispo de Mondoñedo como señor da vila de Viveiro, é dicir, subimos un nivel, e é unha expresión fantástica porque o rei dice señor de todo. O rei preséntase como señor de todo. É dicir, temos unha pirámide no que o rei Afonso IX se presenta como señor de todo, por debaixo inmediatamente está o bispo de Mondoñedo, e no nivel inferior atópanse as autoridades municipais de Viveiro, que son as que administran no nome, en certo sentido, en representación dos outros poderes, a vila de Viveiro. Aquí acontece un pouco o mesmo. Non era a versión definitiva. Era outra. Non, quero dicir... Bueno, explícome, é que había outra filmina. Bueno, o que quero dicir é que nas terras da diocese de Mondoñedo o bispo ostenta o señorío. E digamos que os monarcas contan con eles, ou deben contar con eles para levar a cabo todo tipo de iniciativas poboacionais. É dicir, a creación e desenvolvemento de novas vilas deben contar, por parte do rei, debe contar, por lo menos no caso de Mondoñedo, conta continuamente, debe contar coa aprobación tácita explícita do bispo. Eso vese dende época relativamente temperada, dende comezos do desenvolvemento do fenómeno urbano nas nosas terras. En 1156, saben que, en 1156, o rei Afonso VII concedelle o Foro de León a Mondoñedo. E a evolución posterior do desenvolvemento do fenómeno urbano nestas terras lévanos a que entre 1182 e 1183 Fernando II, do que tamén nos falaron onte,
decida trasladar a sé episcopal desde Vilamayor de Mondoñedo hasta Ribadeo, digamos que nesta época o mar, que tiña sido un perigo dende a época dos ataques normandos hasta a piratería sarracena, hasta máis ou menos 1125, 1130, o mar era un perigo. Polo mar chegaban os perigos e, digamos, que os establecementos urbanos na costa non callaban porque sufrían como digo, o asedio neste caso dos piratas musulmáns. Tanto é así que cando os bispos de Mondoñedo, sentados en San Martiño de Mondoñedo, deciden trasladarse ao interior, un dos seus argumentos é que son continuamente atacados polos musulmáns e precisan irse para o interior para buscar a súa seguranza. Bueno, o perigo desaparece do mar e o mar tórnase nunha oportunidade económica excepcional. E por iso monarcas leoneses ou galaico-leoneses como Fernando II intentarán desenvolver entidades urbanas na costa. Pois ben, decide dicirlle aos bispos de Mondoñedo que se cambien desde Mondoñedo ata unha nova Mondoñedo, localizada na ribeira do río Veo. A nova Mondoñedo, como digo, mudas entre 1182 e 1183 e ali desenvolves. Isto por parte de Fernando II. Alfonso IX, entre 1190 e 1210, decide fundar Viveiro sobre unha entidade de poboación previa, decide concederlle foro e impulsalo política institucional, social e económicamente. Pero, como digo, co acordo e co beneplácito dos bispos de Mondoñedo, porque éramos señores do territorio. Bueno, pois no Castro de Auro acontece máis ou menos algo semellante. E acontece pouco despois, pero dentro do mesmo contexto histórico, o desenvolvemento do fenómeno urbano nas terras cantábricas lucenses e dentro da ansia que presentan os monarcas galaico-leoneses Fernando II e Alfonso IX polo desenvolvemento económico do seu reino. Como nos comentaba antes Carlos Baliñas, estamos falando dun reino galaico e leonés cuxa parte de Castela que non conta ca parte de Castela neste momento é un reino independente, é unha coroa independente, e máis enfrontada durante moito tempo co propio reino leonés. Estamos falando dun territorio que engloba Galicia, Asturias e a parte de León, sería León, Zamora e Salamanca. Bueno, pois, neste territorio acotado, os monarcas galaico-leoneses queren darlle pulo á vida urbana e, nese contexto histórico, no ano 1200, o 10 de abril de 1220, o rei Afonso IX concedía o foro de Benavente aos individuos que procedesen á ocupación efectiva da populazione de Ourio, contando co beneplácito, a cooperación e participación material do prelado Martiño Muñiz, quen otorgaba materialmente todo canto lle correspondía a sé episcopal dentro dos términos de Ourio para que se converteran no alfoz da vila que acababa de nacer, excepto, lóxicamente, os bens que pertencían á Igrexa e ao Cabido. Así mesmo, establecese a obriga que no seu momento se vía como factible, pero converteuse na espada de Damocles do desenvolvemento histórico do Castro de Ouro. Establecíase a obriga de que nun relativamente curto período de tempo a vila do Castro de Ouro debería chegar a ter 800 habitantes, estipulándose claramente que se non se alcanzaba ese número de habitantes, detraeríase a parte proporcional de territorio concedido. Se non chegades, douvos todo este territorio por alfoz á vila do Castro de Ouro, pero se a Castro de Ouro non concede este número de habitantes, vou vos quitar tanto territorio como habitantes non conseguistes alcanzar. Esta transposición literal do foro benaventino ao aglomerado castrodourense implicou, en primeiro lugar, na esfera do poder, a instalación dunha institución municipal de goberno local, o Concello do Castro de Ouro, asentada na vila que actuará como cabeza do termo, herdeira e continuadora da Vila Nova de Auro. En segundo lugar, no ámbito territorial, o establecemento dunha circunscripción xurisdiccional ou alfoz, cuxa extensión e existencia
dependía directamente do número de poboadores alcanzados. Deseñábase desta forma un conglomerado urbano intermedio no seu tamaño, na súa capacidade de expansión e na súa posición no eixo de comunicación entre o centro diocesano, asentado definitivamente dende comezos do século XIII en Vilamaior de Mondoñedo, e o seu principal porto cantábrico, Viveiro. Viveiro neste momento xa deu un pulo económico moi importante, xa estaba na carreira dos viños, xa se exportaba madeira, desde o porto de Viveiro saía viño, saía madeira cara a outros portos peninsulares, cara a portos do arco atlántico europeo. Era o principal núcleo económico da diocese de Mondoñedo. Ainda que certamente nos atopamos nun momento de crecemento demográfico, a consecución desta cantidade de habitantes era sumamente complicada, debido a que os aglomerados costeiros, nomeadamente Ribadeo e Viveiro, dado o seu pulo económico, se converteran en polos de atracción de habitantes. Na documentación do momento xa se ve como xente que adquire como apelido a súa designación, o seu topónimo, é dicir, empezamos a ver xente do Valadouro que está sentada en Viveiro, que está sentada en Ribadeo e que está desenvolvendo ali a súa actividade vital, a súa actividade económica. É dicir, incluso non vemos que se asente xente aquí, senón que xente de aquí vai buscar a súa oportunidade de vida aos grandes centros económicos asentados na costa. Esta cuestión da poboación transformarase no elemento que meterá ao Castro de Ouro na dinámica do conflicto social máis importante do momento, que é intentar sacarse de encima o señorío dos bispos. Ribadeo non quer ser vila episcopal, quer ser vila de reguengo. Viveiro non quer estar sometida ao señorío dos bispos porque consideran que é un freno ao seu desenvolvemento social e económico, queren ser unha vila de reguengo. O Castro de Ouro, a semellanza de Viveiro sobre todo, non quer ser unha vila de señorío episcopal, quer ser unha vila de reguengo. E o que dirá é que a nós que nos concedeu o foro de Benavente foi o rei Afonso IX, polo tanto, nós debemos depender directamente do rei. Pero os bispos de Mondoñedo, digamos que unha vez que perden Ribadeo, e o perden, unha vez que perden Viveiro, e o perden, non estaban dispostos a deixar sen pelexar o control tamén do Castro de Ouro. Aquí teñen a transcripción do documento. O documento de concesión de Afonso IX de 10 de abril de 1220, o original non se conserva. Si se conserva unha copia literal que se introduce nunha confirmación que o Concello de Alcaldes do Castro de Ouro solicitan ao rei Alfonso X. Dentro dos seus problemas, dos seus enfrontamentos judiciais coa sede episcopal, acuden ao rei Alfonso X para que confirme o seu privilexio fundacional, por así decirlo, e o que no que se conserva o documento é esa copia. Aquí teñen, o que está en vermello, esta é a concesión. Afonso IX, por gracia de Deus, Rei de León e Galicia, concede, pois aquí se están as estipulacións. Este é o resto do documento. Bueno, como digo, non se conserva, solamente se conserva este, e está no arquivo da Catedral de Mondoñedo. Bueno, este é o foro de Benavente. O foro original foi concedido por Fernando II dentro deste intento de desenvolvemento do fenómeno urbano dentro do seu reino. Este é o foro de Benavente, concedido en 1167 a localidade de Zamorana de Benavente. O sea, esta era a base do noso ordenamento xurídico. Cando había algún problema, cando un veciño do Castro de Ouro tiña algún problema, ou do Uso del Foz tiña algún problema, e tiña que ser sometido á autoridade judicial ou, digamos, á autoridade administrativa, el sempre eu tamén, tanto individual como colectivamente, sempre dirá que eles están sometidos ao foro de Benavente, por lo tanto deben ser xulgados, debe aplicárselle esta normativa especial. Este elemento, o feito de ter un foro, a aplicación de ter concedido o foro de Benavente, é un elemento que está distinguindo xurídicamente, e desde o xurídico ao social e ao económico,
aos habitantes do Castro de Ouro e do seu alfoz, e que nos diferencian, como veremos, do resto do territorio do Valadouro. O documento non conseguín fotografía del, pero pola extensión e polas dimensións, este é un documento de Afonso IX da mesma época, concello mosteiro galego, ten prácticamente as mesmas dimensións e o mesmo tipo de escritura, para que se faigan unha idea como podía ser. O verso, o reverso. Este é un documento de Afonso X, donde realiza o mesmo que vimos. Alguén solicita a renovación dos seus privilexios, unha vila galega solicita a renovación dos seus privilexios, e o rei, pois o mesmo. Introduce a copia literal do documento dentro da súa confirmación, e gracias a iso conservamos o testemunho do documento. Desde pouco despois, como digo, a organización política e administrativa do Castro de Ouro é moi rápida. As autoridades do concello empezan a administrar o seu patrimonio desde moi cedo, e da súa actividade diaria, do seu quefacer administrativo diario, conservas un pequeno tumbillo que está no Arquivo Histórico Nacional, e non está nas mellores condicións, pero bueno, é a documentación máis antiga, e comeza en 1240 aproximadamente, é a documentación máis antiga administrativa do alcalde, do concello do Castro de Ouro. Aquí ten algúns dos documentos, por exemplo, isto é sobre a granda, sobre unhas fincas que tiñan na granda do Castro de Ouro, son toponimias, incluso que a día de hoxe nos sonan aos que somos de por aquí. Bueno, a condición dos documentos non está moi ben, pero bueno. Bueno, pois, como digo, liberarse do xugo episcopal foi un incesante intento das autoridades do concello. Digamos que chegou o nivel de enfrentamento a un grado tan elevado que o rei Afonso X de Castela, para intentar establecer a paz entre as dúas institucións, obrigoulles a firmar unha avinza, unha carta de avinza, un pacto, que se asinou no ano 1254 en San Martiño de Mondoñedo, entre o bispo Xoán de Mondoñedo e nos Concilium et Alcaldes de Castro de Ouro. Por unha parte, o prelado mindoniense aceptaba entregar a metade de todo o reguengo que el controlaba en Vale de Aurio, concedendo por alfoz media parroquia de San Pedro de Mor, porque a outra media parroquia de San Pedro de Mor era do Cabido de Mondoñedo e non podía entregalo, as freguesías de Santa María de Bacoi, San Sebastián de Carballido, Santiago de Adelán e San Vicente de Lagoa, así como a propia vila de Castro, exceptuándose novamente todo o que pertencía á mesa capitular. Pola súa parte, as autoridades municipais do Castro de Ouro comprometíanse a ampliar a poboación vilega ata 300 habitantes, é dicir, 500 menos que a cantidade pactada 30 anos atrás. Ca salvedade que tiñan que chegar aos 300 habitantes nun ano, é o que din os bispos. Estendéndose a estes novos ocupantes, aos que foran a poboar de novo a vila, o foro de Benavente e o condición de veciño. Finalmente, as autoridades do Concello do Castro de Ouro teñen que transixir, e nas últimas cláusulas do documento recoñecen non sei se de veras ou porque había que así facelo, o señorío dos bispos, e confésanse que serán fiéis e obedientes vasalos deste bispo e dos seus sucesores. A verdade é que se iban de veras, esqueceron prácticamente ao día seguinte. A duración e a efectividade deste convenio foi, como digo, deberon ser 24 horas e que chegaron a elas, porque prácticamente ao día seguinte os enfrontamentos volven a xurdir entre o señorío episcopal e as autoridades municipais da vila do Castro de Ouro, que intentan armarse de documentación xurídica que os apoie nas súas reclamacións ante a coroa. E así, en 1261, aí temos o documento que lle colocaba, o documento, solicitan ao rei Alfonso X a expedición, a confirmación da concesión do seu avó Alfonso IX do foro do Benavente. De tal xeito que, se o rei Alfonso IX nos está confirmando este documento, é porque o rei recoñece a nosa dependencia directa do rei. Sobre esta base normativa, este acordo de 1254, faise falta volver. Fai falta volver porque, como digo, durou moi pouco tempo a que se chamaba a composición amigable. A amigable compositio, que de amigable tiña moi pouco,
Entón, as tensións que son descritas como as demandas e querelas, as malfeitorías que sufren as autoridades do Concello de Castro de Ouro polos oficiais do bispo, levan ao Concello a demandar ao bispo Munio Pérez no ano 1271. Por un lado, incrimínano na usurpación de varias herdades, como fincas como Tras de Río ou Vilaboa, que pertencían ao patrimonio municipal e que di que os oficiais do bispo as administran no nome do bispo, sendo como son de propiedade de titularidade municipal, pero o máis importante é que acúsano de entrar en terras que pertencían xurisdicionalmente á vila do Castro de Ouro. Nunha interpretación que xa nesta época se ve como expansionista, porque eles reclaman como alfoz, e leo, e cito textualmente, a totalidade do término do Valadouro. Que significaba reclamar ao señorío sobre todo o Valadouro, o señorío municipal sobre todo o Valadouro? Pois eles din que o bispo, e cito, sen razón e sen dereito lles pasades a este foro e lles habedes tomado a un feligresías que dicen San Joan de la Guea, Alaxe, e Santa Cruz, e Santa María de Vilacampa, e San Martiño de Veiga, que estaba en Santa Cruz, e San Xao de Recaré, e San Tomé, e Santa Valle de Freixulfe, e San Jurjo de Cuadramón, e San Esteban do Irán, e San Martiño de Figueras, que caen en el término del Valdouro, que é su alfoz, e que ellos tenían de juro e de poder, e que se las non queredes deixar. É dicir, na interpretación da concesión de 1220 do Foro de Benavente, que fai Alfonso IX, o que entenden as autoridades do Concello do Castro de Ouro é que a súa xurisdicción debe abarcar dende terras actualmente situadas, de dúas freguesías situadas actualmente en terras de Mondoñedo, Oirán e Figueiras, ata a outra extremeira, que son as terras do actual Concello do Valadouro. Ese debería ser o seu alfoz. Lóxicamente, esta interpretación non convence aos bispos de Mondoñedo e tampouco convence excesivamente ao monarca. O contraataque episcopal non se fixo esperar e esqueceuse os términos do acordo de 1254 e argumentouse que aínda que andera o documento, que en suscribir o documento fora o rei Afonso IX, as terras foran concedidas polo bispo de Mondoñedo, eran terras do bispo de Mondoñedo. E máis, din que o Castro de Ouro comprometerase a cumplir, a alcanzar 800 habitantes en 1220 e non o conseguiran. E no propio documento estipulárase que se non alcanzaban a cifra de 800 habitantes, o bispo quitarílle tantas terras como en parte proporcional aos habitantes que, como digo, non lograran atraer as autoridades do Castro de Ouro. Os representantes diocesanos expoñen no seu pliegue de descargo de 1271 que o Concello só lograra o establecemento de 600 habitantes. Vostedes imagínense un Castro de Ouro con 600 habitantes? Pois, naquel momento, en 1271, o Castro de Ouro alcanzara 600 habitantes. Procedéndose á detracción do remanente territorial. Os bispos de Mondoñedo quítanlle a parte de Figueiras e do Irán, quítanlle a parte septentrional do Val de Ouro, porque, como digo, non alcanzaron os 800 habitantes. E, para intentar establecer unha cuña de poder que contrarrestara no mesmo territorio aos munícipes do Castro de Ouro, crean unha especie de xurisdicción coñecida como as terras chás ou as terras abertas do Valle de Ouro, que están sometidos directamente ao bispo. É dicir, neste momento, no século XIII, xa se diferencia administrativamente, entre aspas, un espazo privilexiado que é a vila do Castro de Ouro ou Alfoz, cunha extensión aproximada á actual, e, polo outro lado, sometidos directamente ao poder señorial dos bispos as terras que hoxe conforman o Concello do Valadouro. Ante o revés judicial, as autoridades do Concello do Castro de Ouro reaccionaron da única forma que consideraron que lles quedaba. Se a xustiza non nos recoñece o que nos demandamos, pasamos á utilización das armas. Efectivamente, consta como durante os primeiros anos
do episcopado de Álvaro Gómez, que se desenvolve nos últimos anos do século XIII. E cito, o Consello e alcaldes do Castro de Ouro ocuparon coa forza das armas os coutos de San Martiño de Mondoñedo de Frixulfe. Derrubaron unha casa e cortaron unha villa que estaba en Moucide, que era propiedade do Cabido. E incluso provocaron, e cito, dano en as vosas casas do Castro, é dicir, na fortaleza que os bispos tiñan construído na segunda metade do século XIII na Acrópole da vila do Castro de Ouro, o noso castelo do Castro de Ouro. Como instrumento destinado a rematar con estes danos e querelas e malfoltorías, e por a boa vontade que debían amosar ao rei, deciden asenar un novo convenio en 1293 que non vale nin o pergamiño en que está escrito porque non se cumpriu. Pero acontece unha destas confluencias que pasan na historia e que provocan que unha decisión que pode ir por un lado acabe indo pola outra, por esa confluencia de circunstancias. É elixido como bispo de Mondoñedo Rodrigo Vázquez, que é un eclesiástico que pasou durante moito tempo, parte da súa vida eclesiástica, parte do seu curso sonoro eclesiástico en Roma, na curia romana. E que tratou directamente co pontificado unha cuestión que era moi importante, que era a legitimación dos fillos de Sancho IV e María de Molina. Sancho IV, Alfonso X, sucede o seu fillo, non só guerra por medio, entendámonos, guerra por medio, sucede o seu fillo Sancho IV. Sancho IV casa con María de Molina, hai certos impedimentos canónicos para a realización dese matrimonio, polo tanto, se o matrimonio tiña algúns impedimentos canónicos, a descendencia dese matrimonio, a legitimidade desa descendencia queda en dúbida. Quen a pode legitimar? Quen pode legitimar o herdeiro da coroa? Únicamente os pontífices romanos. Pois, digamos que Sancho IV comisionara a este Rodrigo Vázquez para ir a Roma a tratar deste tema. Rodrigo Vázquez, efectivamente, consigue que o Papa recoñeza a legitimidade dos fillos de Sancho IV e María de Molina, polo tanto, Fernando IV accede de forma legítima á coroa de Castela. Pois ben, Rodrigo Vázquez acude ao rei para contarlle os problemas que ten cas autoridades do Castro de Ouro, e o rei, como di nos documentos por os muchos e leales servicios que lle fixera en Roma, decide tomar unha decisión. Esa decisión tomase en 1307 en Burgos e confirmase en 1308. Cal imaginan vostedes que era a decisión? Que estará a favor das autoridades do Concello do Castro de Ouro, que podían ter razón ou non tela, ou do bispo que axudara a situar, a legitimar a posición do rei na coroa de Castela? Pois supoño que imaginan a segunda. Ainda o confrontamento xurdira no seu momento como un pleito territorial, co paso do tempo transformarase nunha cuestión señorial. Entendendo o prelado que lle escribe ao rei, a Fernando IV, dicindo que la villa del Castro de Oro, con su alfoz, es de la iglesia de Mondoñedo, es suya del obispo e estaba poblada en su heredad. Contra esta postura, o Concello do Castro de Ouro defendía o seu carácter de núcleo de reguengo por razón de los fueros que le dieron los reyes. Finalmente, o monarca Fernando IV determina que, e cito, el obispo don Rodrigo e de la iglesia de Mondoñedo sobre dichos hayan e tengan en paz sin contienda de aquí adelante para siempre jamás libremente el Castro de Oro, con todo su alfoz e usen del et en él así en alcaldes como en juicios como en notarios que fagan la justicia por ellos. Recoñece o señorío pleno dos bispos sobre o territorio e as autoridades asentadas nele. Baseando a súa decisión, esta decisión en que los reyes onde nos venimos por placer de los obispos que fueron en la dicha iglesia a la sazón dieron fuera a los homes moradores en esa villa de Castro de Oro. Ou sexa, fronte ao acto xurídico rexo de que é o rei Afonso IX que anda o fuero, o que asume Fernando IV é a relevancia que ten o papel da Sé Episcopal Mindoniense como prometora, patrocinadora e proveedora material do espazo. Nas décadas posteriores, as autoridades locais desacatarán sistemáticamente a sentencia do rei, ao que, por certo, non volverán a acudir porque entenden que había rexia desde esta sentencia doblemente confirmada, xa non hai nada que facer, e ou ben directamente intentan non aplicar as órdenes que chegan dende a sede episcopal,
o que produce constantes acometidas das autoridades mindonienses. Tómanse decisións, os bispos de Mondoñedo toman decisións moi importantes, trascendentais neste momento, para sancionar a rebeldía das autoridades do Castro de Ouro. Para que se fagan unha idea, no ano 1350, o bispo Afonso Sánchez de Moscoso ten que levantar a excomunión que o seu antecesor no cargo, na sede episcopal, tiña dictado para todos os habitantes do Castro de Ouro e o seu alfoz. É dicir, todos os habitantes da vila do Castro de Ouro e de todas as freguesías que compoñían o seu alfoz foron excomulgados polo bispo de Mondoñedo. Claro, cando isto pasou en Viveiro, que pasou poucos anos antes, Viveiro contaba cun mosteiro de franciscanos que non estaba sometido ao señorío dos bispos e, digamos que os viveirenses que xa non podían acoder ás igrexas que eran de señorío diocesano, si podían ir á administración dos sacramentos que realizaban os franciscanos de San Francisco de Viveiro. Pero no Castro de Ouro, que non existía, porque todas as igrexas estaban sometidos ao señorío diocesano, non tiñan esa opción. E, como digo, outras veces o que intentaban era facer oídos sordos ao poder dos bispos e actuar como se os bispos non existiran. En 1356, no enfrentamento que hai entre os partidarios de Pedro I de Castela e Enrique de Trastámara, o castelo, a vila do Castro de Ouro é atacada. As parte da súa muralla perimetral é derribada. E o que fai o bispo de Mondoñedo non é denunciar os que os atacaron, sino é denunciar aos habitantes de varias freguesías do alfoz do Castro de Ouro por non acudir á súa chamada, primeiro, para a defensa da vila frente aos atacantes, e despois, por non acudir á obriga que tiñan de ir reparar as murallas da vila do Castro de Ouro. A contestación dos habitantes do Castro de Ouro é que eles dependían de outro señorío, continuaba a ficción de que eles eran de señorío de Reguengo, non debían facer caso ás ordes do bispo e que, por tanto, non acudiran. Como digo, era un intento vano de sustraerse do poder episcopal. Sin dúbida, como se comprobará a continuación, este panorama de inestabilidade política e social afectou seriamente ao desenvolvemento económico desta entidade urbana. A aclaración rexe do estatus xurídico de dependencia señorial que realizara Fernando IV para sempre, a ausencia de medidas activas destinadas á promoción do tecido productivo local, outras vilas da zona recibiran concesións rexias para celebrar mercados semanais ou mensuais, para celebrar feiras, así como a evolución ascendente de núcleos próximos como Vilamaior de Mondoñedo ou Viveiro, transformáronse en factores que originaron un significativo decrecemento demográfico, cuxo avance as autoridades municipais intentaron deter coa implantación dunha normativa restrictiva e proteccionista, directamente aplicada á artesanía e ao comercio. O 30 de novembro de que é a última data, o 30 de novembro de 1313, o Concello do Castro de Ouro estableceu que, e cito, daqui en diante de non consentir que en todo o noso alfoz labren mesterais de ferraría, nin de carnicería, nin doutros mesteres que son necesarios para a axuda da poboación da villa. Non haya e taberna de vino nin de pan, senón en o corpo da villa sobredita do Castro de Ouro. E isto facemos porque esta villa foi desprobada e metida en gran perda por mingua de probadores. Atopámonos así ante un sector artesanal directamente relacionado cunha economía local esencialmente agropecuaria que proporciona ferramentas destinadas á actuación sobre o ecosistema, outras forman ou se dedican á transformación primaria de elementos como o gando, como a uva ou o cereal. Dentro dunhos parámetros de mercantilización retallista e difusa, sendo as mesmas características que definirán estas actividades ao longo das centurias tardomedievais. A orixe da vila do Castro de Ouro presenta significativas semellanzas co establecido no núcleo viveirense, así o destaquei en algúns momentos desta conferencia. Existindo certamente paralelismos na trayectoria de ambas as dúas localidades mariñás. Cal era o problema? O problema é que os reis, a monarquía castelán-leonesa, ten interese no desenvolvemento de Viveiro e máis, consiguen que o peso específico dos bispos de Mondoñedo en Viveiro seña prácticamente residual a cobrar un certos rendas e gravames ao ano, e, ao contrario,
a monarquía non ten interese no desenvolvemento ou nas cuestións vinculadas á vida do Castro de Ouro. Neste sentido, tendo en conta o exposto, poderíamos calificar a súa evolución histórica como testemunho dun proxecto frustrado que comezaba ese 10 de abril de 1220, cuxo 800 aniversario conmemoramos este ano, ou un proxecto conscientemente incompleto, sendo os tres elementos nos que baseo esta afirmación os seguintes. En primeiro lugar, a concesión foral de 1220 reflicte a existencia dunhas expectativas demográficas certamente relevantes que implicaban a consecución de 800 habitantes que, se finalmente se alcanzaban, transformarían o núcleo castrodourense nunha das entidades máis densamente poboadas da diócese mindoniense. Acaso esta consideración da evolución do contingente humano podría ser valorada como demasiado optimista cando se contrasta cos 300 poboadores que ambicionaba posuir en 1254, modificándose esta impresión, lóxicamente, cando se nos di que en 1271 había 600 habitantes na vila do Castro de Ouro. Cantidade que, iso sí, veremos como nun curto período de tempo se van perdendo a pasos axigantados. Así o dían as autoridades do Concello en 1313, cando se queixan que foron despobrados por culpa de todos os acontecementos conflictivos que teño descrito. En segundo lugar, desde os primeiros compases observase a existencia dunha institución de goberno local, o Concilium et Alcaldes de Castro de Aurio, que se sustentaba sobre unha normativa otorgada desde o Solio Rexio nunhas condicións determinadas, que se debaterá continuamente entre o sometemento ao señorío episcopal exclusivo, como así parece recoñecer nas avinzas que firman cos bispos, e a interpretación da concesión foral da foral benaventina como elemento de entrada na selecta categoría de núcleos de reguengo asentados en terras mindonienses. Sen embargo, ao contrario que no caso de Viveiro, na coroa castela-leonesa nunca se detectou a existencia de interese por esta entidade do Valadouro, como se demostrou e se sancionou en 1307 e 1308. Así mesmo, a inclusión da cláusula combinatoria de revisión do patrimonio e superficie outorgados en 1220 provocou que, sobre a previsión inicial da tenza dunha amplia circunscripción territorial que se estendería dende terras de Mondoñedo ata as extremeiras do Valadouro, o sea, toda a depresión do Valadouro, pois estas pretensións de 1220, dende 1254, as autoridades do Concello do Castro de Ouro, as autoridades municipais, virán como o territorio que depende deles se irá progresivamente recortando, quedando reducidas ao sector meridional da cunca do río Douro, mentres ao seu carón no outro lado deste curso fluvial comeza a evolución histórica da terra aberta do Valle de Ouro, menoscabándose así as posibilidades que tiña a vila do Castro de Ouro do seu desenvolvemento territorial e, polo tanto, tamén económico. Con todo, a vila do Castro de Ouro non se rendeu. Actuará como centro de referencia do seu territorio, do seu término xurisdiccional, e coa normativa ditada en 1313 e en séculos posteriores pretenderá manterse cando menos como un núcleo fornecedor de servicios ao entorno dependente, ao seu alfoz. En terceiro e último lugar, a natureza eminentemente rural do complexo valdourense, a ausencia de incentivos económicos externos, normativos ou instrumentais, e a perda de peso do factor demográfico interno, coa conseguinte diminución da demanda potencial, serán elementos determinantes do desenvolvemento dun sector artesano comercial focalizado na cobertura das necesidades dun tecido produtido esencialmente agropecuario, procurándose a súa concentración no núcleo castrodourense, como mido de loita contra a crise implantada e que se manterá durante as centurias medievais. Ao remate do período cronolóxico analizado, neses límites coa baixa idade media, a vila do Castro de Ouro aparece dotada dos elementos que definirían unha pequena entidade urbana asentada no corazón do espazo mariñao, cuxa evolución histórica mediatizaron o poder episcopal mindoniense e a puxanza económica viveirense. Creada esta entidade do Castro de Ouro inicialmente como unidade reitora do conxunto do Valadouro, mas finalmente fosilizada como centro dun sector reducido e determinado. Para rematar, esta é unha imaxe de Ferreira do Valadouro, digo por se acaso había alguén de Valadouro que vía moitas imaxes de aquí, traer unha imaxe.
A semente do que tiña acontecido, o que xerminou ata o século XIV, que xa se intúe a instalación dunha crise non solamente institucional e política, sino social e económica, ten o seu desenvolvemento nas centurias posteriores que resumo nesta diapositiva. Por un lado, temos como o peche das posibilidades de expansión xurisdiccional da vila do Castro de Ouro ao territorio do concello que somos agora obriga a que a poboación se teña que asentar en lugares que anteriormente non tiñan sido ocupados. É dicir, o desenvolvemento demográfico crea necesidades, o desenvolvemento demográfico crea poboación, esa poboación necesita terras para o seu sustento. Fundamentalmente, se ven as freguesías que compoñían o alfoz que tiña concedido o Castro de Ouro, son freguesías de val, ata Lagoa. Non se ocuparan as zonas montuosas porque non se consideraban económicamente rentables. Pois ben, cando un está circunscrito polo señorío episcopal a un lado e outro, cando non pode desenvolverse nin a esquerda nin a dereita, se o único que lle queda é hacia arriba, as autoridades do Castro de Ouro que farán é promocionar a ocupación efectiva e a posta en produción do territorio da nosa serra do Xistral. Nace neste momento, no século XIV, nace San Mamede das Oires como unha parroquia e ocúpanse o que son denominados Montes do Pereiro, que son o xerme, a instalación da parroquia de Santa María do Pereiro. A inestabilidade social e o proceso de señorización que xa se ve no Castro de Ouro, pero que tamén lle afectará ao territorio que está ao seu redor. Mencionar, hai unha irmandade que firma o bispo Rodrigo Vázquez de infausta memoria para o Castro de Ouro, que as terras, cos fregueses da terra aberta do Vale do Ouro, que crean un corpo armado destinado ao control, digamos, ao control, a ser unha especie de garda civil para loitar contra os malfeitores que había e que se asocian normalmente con que reciben a protección dos nobles da zona. Entón, bueno, en un momento mocedeiro, como se comeza o século XIV, crease unha especie de irmandade armada, un corpo armado, que conta cos seus alcaldes nas freguesías do Valadouro, que conta cas súas armas, que contan con xente armada, compranse lanzas para a defensa dese territorio. Si se fixan, as parroquias que estaban representadas son prácticamente todas as que lle quitaron ao Castro de Ouro a mediados do século XIII. De algún xeito o bispo, o que está facendo é, aparte de organizar administrativamente isto, é darlle un nivel maior de organización, de articulación a aquel sobrante do territorio que tiña adquirido tras quitarlle ao Castro de Ouro. Bueno, e nada máis para rematar, porque xa creo que vou fora de tempo. Non? Sí, vou fora de tempo, con perdón. Pero bueno, nese proceso de señorización hai que mencionar dos nomes propios. Gómez García de Hoyos a comezos do século XV, que contra as disposicións rexias toma, entre outras propiedades episcopais, o lugar do Valadouro e a súa tierra, e ten que intervir o rei para obligalo a abandonar estas terras que non lle correspondían. O caso de Pedro Pardo de Cela, a encomenda mindoniense a Fortaleza Frouxeira, nos últimos, xa dende comezo, desde da década dos 80 do século XV, a presión que recibe desde Mondoñedos de Viveiro é moi alta, e máis nunha carta que manda aos reis católicos, queixase como prácticamente Fernando Cerrón, que é o correxedor real de Viveiro, o ten circunscrito ao Valadouro, prácticamente non pode salir, ves obrigado a desenvolver a súa actividade dentro das súas terras do Valadouro, eso 3 anos antes de morrer. De unha vez desaparecido o mariscal Pardo de Cela, os reis católicos deciden tomar cartas sobre asuntos e controlar o territorio. Por lo tanto, vai pasar un período de 10 anos en que o poder que está asentado neste espazo é o poder rexio. Primeiro, en 1489-1490, estableces un correxidor en Viveiro, que é o correxidor de Mondoñedo e Valadouro, que pacifica e que instala a nova orde neste territorio, e despois as terras do Castro de Ouro sonlle concedidas durante 10 anos, prácticamente 10 anos, 1491-1498, ao control da Santa Hermandad. Un corpo militar, paramilitar, que controlará a alcaidía do Castro de Ouro, a fortaleza e o seu territorio. E xa para rematar, no século XVI, a comezos do século XVI,
os reis concédenlle de novo o señorío pleno do territorio aos bispos de Mondoñedo, pero a situación ten mudado absolutamente. Semellase moi pouco o que tiña acontecido 2-3 séculos antes. Xa non hai unha nobreza leiga que presione sobre o patrimonio episcopal, os encomendeiros teñen desaparecido con Pardo de Cela, non hai un sistema, un concello ca suficiente potencia, polo menos de resistencia ou de resiliente ao poder episcopal. Os bispos de Mondoñedo son os señores dos alcaldes e do Concello do Castro de Ouro, e esas autoridades municipais hoxe o teñen asumido e admiten completamente o dominio episcopal. Por lo tanto, dende finais, dende comezo do século XVI, a nosa historia ten mudado moito. Supoño que nas conferencias posteriores nos contarán como evoluiu. Moitísimas gracias. Empezamos coa seguinte ponencia, non? A seguinte ponencia é sobre o Concello de Alfoz ou Castro de Ouro entre 1500 e 1850. O ponente é don Perguerto Saavedra Fernández. Bueno, o currículum xa, como os dixen, pois está na carpeta. Outra cousa que tamén quero aclarar para acortar un pouco os tempos, desculpo que non houbera preguntas ou non, que porque non se enrollará moito, se vamos ben de tempo, pois non habrá un turno de preguntas ou aclaratorio de certos temas, pero polo tempo por iso non fixemos, dado que despois é a presentación do libro, e entonces vamos moi xusto de tempo e non queríamos alargaros. Bueno, cedo a palabra a don Perguerto. Comenzar agradecendo ao Concello de Alfoz, moi especialmente ao organizador destas xornadas, a Carlos, pois que me tivese convidado a participar nelas, non? Para min é unha satisfacción, porque me transporta a tempos bastante pasados, hai 44 anos, non? Que comecei a facer investigación sobre o que era a provincia de Mondoñedo, non? Ten un mapa de 1784, deixe mal, pero é fundamentalmente o que era a antiga provincia, cunha serie de topónimos que corresponden fundamentalmente ás parroquias, non? As parroquias, e logo trae os ríos e algúns montes, non? De feito, é un mapa de gabinete, é dicir, que foi feito, como se dicía en castelán antigo, a pie enjuto, pero ten bastante información proporcionada fundamentalmente por Cornide, non? Que foi un dos que axudou a Tomás López, xeógrafo do rei, a facer este mapa tan conocido, non? Este é un esbozo do mapa da diócese, non? Que serviu para facer logo o mapa da España Sagrada, obra tamén probablemente de Cornide, non? E no cual pois aparece, non? As circunscripcións eclesiásticas, aparece o decanato ou deanato Valle de Oro, e a única parroquia que se menciona aquí é a da Delán, non? A única que incluye, trátase, repito, dun borrador. E este, pois, é un mapa que no seu momento fixen da provincia de Mondoñedo con todas as parroquias que tiña a mediados do século XVIII, non? Como ven, pois, é unha provincia fundamentalmente incluía o que serían os partidos de Viveiro, Ribadeo e Mondoñedo, e o que é moi habitual na época, pois ten, non, unha especie de enclave, non, en a provincia de Lugo, que é Samarugo, non, pertenecía á provincia de Mondoñedo. Eso é bastante habitual na época, esta especie de estes enclaves que están, non, fora non, como o condado de Treviño hoxe, non, que están fora, digamos, que do que é o corpo da provincia. Bueno, traballei sobre este territorio, incluído, lógicamente, o Alfoce e o Valadouro. Ainda conservo, non? E creo que case todos os materiais recollidos de tipo arquivístico, non? En depósitos varios, non? E despois continuei facendo algún tipo de investigación solta nos últimos anos, referida sobre todo ao clero,
en relación co seminario de Mondoñedo, cos estudantes, etc., que había na diócesis, non? Pero, bueno, eso é o fundamental, digo, foi feito hai moitos anos, cando non tiña máis ganas de traballar, non? Bueno, o título da miña intervención é o Concello de Alfoz de 1500 a 1850. Habería varias formas de, digamos, que de enfocar esta cuestión, non? Podía ser a vida religiosa, non? No Concello, a partir das visitas pastorais de 1510, as outras que se van sucedendo no 17 e 18, hasta comezos do 19, hai moitas, non? E algunhas moi interesantes. Eso permitiríanos ver, non? Como cambia, non? Digamos que a faciana do Concello a nivel parroquial, non o número de parroquias, que estaba prácticamente diseñado xa desde a Baixa Idade Media, como señalou antes Carlos, non? O que cambia é a vida parroquial ou a vida dentro das parroquias, non? Cambian os templos, cambian outro tipo de, a fisonomía dos templos, cambia o que é a práctica religiosa, a aparición de cofradías, a xestión da fábrica, cambia a sociabilidade, cambia o comportamento dos curas, pero, bueno, esta é unha cuestión que apenas vou tratar, tampouco da xurisdición e do Concello. Fundamentalmente podemos centrar naqueles aspectos que creo que son máis medibles e que teñen que ver bastante tamén ca miña línea de investigación, que é facer digamos que, en certo modo, unha trayectoria demográfica e económica e parcialmente social do que é, digamos que, o Concello ao largo destos 350 anos, non? Concello ou xurisdición, non? Xurisdición. Prácticamente, o Concello, perdón, a xurisdición, non? Que tamén señalou Carlos, é a xurisdición episcopal, igual que moitas, non? Das que teñen aquí, todas as que están, non se ve moi ben, pero as que están sombreadas, non? Son todas do bispo. O bispo de Mondoñedo é un gran señor de vasallos dentro de Galicia. Non é o arcebispo de Santiago, pero despois entre os eclesiásticos é un gran señor de vasallos, non? Aquí está a provincia, pero habría que incluir, non? O resto da diócesis, non? Está a xurisdición de Alfoz, tiña un pequeno couto, non? Un pequeno couto que estaba compartido co cabildo de Mondoñedo. Pero prácticamente, como saben, pois a xurisdición antigua, xa que o poder do bispo remata no 1500, perdón, o poder dos bispos remata no 1811, cando nas Cortes de Cádiz se abolen os señoríos, Fernando VII no 1814 ese decreto non aboliu naquilo que lle interesaba a él, porque non era tonto, e dixo, a efectos de poder real, é moi conveniente que os poderes señoriais desaparezan. Entonces, desde ese momento, os poderes señoriais os señores non volveron a ter capacidade de designar cargos, non? Designar cargos. Entonces, o señor desaparece como o señorío nese momento, e creanse, cando empeza a haber proxectos de concellos, no 1820, aparece Alfoz como concello, non? Alfoz. Despois, eso non vai adiante no trienio, digo as cousas do trienio, na década de 1830, no 35-36, creas o Concello de Alfoz, cas 8 parroquias, non? Que tiña a xurisdición, cas mesmas, hoxe ten unha máis, que é a de Reirado, non? O do Reirado, pero é moi reciente, non? As parroquias cais son as 8. Aí no 1840 hai unha especie de intento de unir Alfoz e Tierra Llana, non? O Valadouro, pero foi un matrimonio que durou un ano e non hai seguridade de que se consumase, non? Porque parecía unha cuestión máis ben provisional, non? No 1840, o Alfoz volve a ser concello de Seo, non? Entón, o único que hai desde ese momento é a novedade máis grande que hai, é o cambio de capitalidade, non? Do Castro, non? Pasou a comezo do século XX, estuvo en Correlos unhas décadas, non? Volveu ao Castro e no 1990, pois, a Xunta señalou a capitalidade na Seara, non? Entón, bueno, quero dicir con isto que o Concello actual, máis ou menos, corresponde territorialmente ca xurisdición
que era de señorío do bispo, igual que moitas outras, o Valadouro, a maioría da provincia. Bueno, comenzarei case polo final, non? Polo 1857, non? Que é a época na que aparece o primeiro nomenclátor exhaustivo da provincia de Lugo, non? Que publicouse no Boletín Oficial da provincia do ano seguinte, non? Pois, bueno, neste nomenclátor, repito, moi exhaustivo, que non en todas partes, pero aquí sí, non? No que enumera concello por concello todas as entidades de poboación e os veciños, as familias, non? Que hai en cada entidade, e tamén as persoas, non? Que hai, total, pois o Concello de Alfoz aparece con 991 veciños, familias, non? 3.873 habitantes, non? É dicir, familias moi pequenas, 3,9 habitantes por familia. Eso xa é fruto en parte da emigración, que xa era moi acusada nese momento. 188 entidades de poboación. Nos últimos, nos datos, por exemplo, no 90, aparecen bastantes menos, non? Entre 150 e 160. Aquí aparecen 188 entidades, catalogadas como aldeas, caseríos, lugares e parroquias, non? Parroquia, normalmente é a entidade na que está o templo, non? Eso chamalle parroquia. San Pedro de Mor, pois chamalle parroquia a San Pedro, o lugar, non? O lugar. Que tiña, creo, reportar 18 veciños nese momento, non? Pero hai algunhas parroquias que parece un solo veciño, é dicir, onde está o templo, non? Entón, isto entendes para parroquia como entidade na que radica a igrexa, non? Despois están os caseríos, que son, a veces son casas illadas, pero non sempre, non é moi claro o criterio, non? Pode haber 4 casas que se califican de caserío, ao mellor, pois, é que están espalladas, non? E aldeas e lugares, normalmente as aldeas son máis pequenas e os lugares máis grandes, pero non sempre sí, non? Hai entidades que teñen 17 ou 18 veciños e son calificadas de aldeas, e outras de 13 a 14 pois son calificadas de lugares, non? Entón, isto non queda claro o criterio que hai, pero en todo caso, digo, son moitas entidades, son 23 entidades, case 24 por parroquia, non? Por parroquia, e entidades moi pequenas, non? Apenas 5 veciños, non? Cada unha, típico da Mariña, non? Veciños así, bueno, a nivel puntual, a entidade máis grande era a Grela, non? Aparece con 50 veciños, non? Seguida do Couto, con 26, e Correlos con 20, Couto con 28 e Correlos con 26, non? Pero a maior parte, digo, estas son máis ben excepcións, non? Bueno, esta é a situación a mediados do século XVIII, non? Cando xa Alfoz perdera a poboación, non? Perdera a poboación, veremos que en parte foi polo fracaso da industria textil, non? E seguimos hacia atrás, non? E, bueno, como evolucionou a poboación? Por parroquias, en veciños, veciños no sentido de familia, non? Hoxe, habitualmente, a prensa, cando fala de veciños, fala de habitantes, non? Dice, pois Lugo ten, non? 90.000 veciños, ten 90.000 habitantes, non? Entón, a palabra veciño se refírese a familia ou a tamén lume ou fuego, non? E, bueno, aquí teñen resumido, non? Desde a visita de 1500, a visita pastoral de 1510, que é moi interesante, no aspecto demográfico e tamén no aspecto socio-religioso, pois, é a evolución do número total de familias, 189, é dicir, eso serían 10 habitantes por kilómetro cuadrado, non? Nese momento, nese momento, o CAI é un territorio casi despoboado, non? Ou con moi pouca poboación. Esos son, dito, os CAI por cada parroquia, non hai información de entidades, non? O Castro de Ouro, non? De Ouro, pois, tiña que ter, según nos comentou Carlos, pois tiña que ter 800 ou 600 veciños, non? Pois a parroquia ten 7 ou 8, non? 7 ou 8 veciños nese momento, non? Bueno, foi medando, claro, aquí ten 42, non? A parroquia de Lagoa, pois, ten 45, aquí, a mediados do século XVIII, pois ten 240, non? Pero, bueno, este é un mundo, repito,
de escasa poboación. Aquí, non, a poboación xa aumentou bastante, un 79%, e no catastro, cando chegamos ao catastro de Xanada, pois a poboación multiplicarase casi por 4, non? Por 4. 782 veciños. Aquí xa temos información da poboación, 3.159. E xa finalmente, no 1857, que comentáballes antes, aquí non teño os datos por parroquias, pero o total son 991 veciños e a poboación 3.873. É dicir, que desde aquí a aquí, pois a poboación multiplicouse por 4, con 5 ou por 5. Non? Quer dicir que se un veciño de Alfoz, non, fixera un viaxe no tempo atrás e o levaran, non, o levaran a 1510, probablemente non conocía o sitio onde nacera, non o reconocería, non, porque o que eran bosques, non, casas illadas, non, no medio do comunal, etc., pois acabaría nesta época cunha paisaxe moitísimo máis humanizada, e moita máis poboación, desaparición de moitos bosques, etc. Non? Entón, o crecemento demográfico, lógicamente, traduce cambios na paisaxe e humanización, digo, moi profunda do que é o territorio. Non? En 1752, aquí, non, temos estos habitantes, 3.159, 100 anos despois pasábase de 4.000, pero logo neste censo xa se retrocedera algo máis de 500 habitantes menos, non? Pero en todo caso a fonte de 1952, como saben, é unha fonte moi precisa que permite conocer veciños, habitantes, os cabezas de casa e outras cousas. Non, é un aspecto a destacar é que neses 782 fogares casi a cuarta parte están encabezados por mulleres, non? Unha proporción moi elevada. Hai un significativo número de viúdas e solteiras que son cabezas de casa, non? Cabezas de casa, e son as xefas, non? Viúdas e solteiras en torno ao 9-10% dos fogares, non? Moitas veces están solas. Isto ten bastante que ver co desarrollo da industria textil, da industria dos lenzos, non? Que permite que moitas mulleres pois podan subsistir, non? Nunha casa, pois traballando unha leira e fiando ou tecendo, non? O feito de que haxa, digo, unha proporción moi significativa de mulleres que viven solas, especialmente as solteiras, non? Pois isto, diríamos hoxe, era unha anomalía, non? Porque o discurso moral e político prohibía, non, que as mulleres solteiras de menos de 40 anos vivisen, diríamos que, sin amo, non, sin amo. Tiñan que estar ou co pai, co irmão, ou cun amo, non, coas contratarse como criadas, non. Isto era a teoría. Os xuíces locais, ou os procuradores, os bispos e os curas, non, clamaban contra esta situación, non? O sea, que se impidise, o sea, que estas mulleres vivisen, como se dicía entonces, ou dice o catastro tamén, solas de sobre sí, non? Sí, autónomamente, non? Ou independientes, non? Un bispo do Mondoñedo, do 1780 e algo, Cuadrillero e Mota, non? Un bispo moi severo, non? Pois chegou a comprar unha fábrica, o edificio dunha fábrica de holandillas que quedará abandonada para recluir nel a estas mulleres, non? As mulleres da diócesis, non? Que dice el que viven solas de sobre sí, causando escándalo por súa incontinencia, non? Dice que eso que lle chamou moita atención. Entonces comprou a casa e ganou provisión da audiencia para que os xuíces ordinarios e xuíces alcaldes, non, das xurisdiccións lle fosen mandando as mulleres solteiras para recluílas ali, non? Non lle mandaron ninguna. Dicía o bispo desesperado, non? Dicía, crecen cada día los escándalos, dicía, por la indolencia de muchos jueces, non? Non lles mandaban porque a xente das poboacións non estaba interesada, e os xuíces primeiros, as elites, interesada en que esas mulleres abandonasen as parroquias, non? Traballaban, non? De xornaleiras ou traballaban no textil,
ocasionalmente, a mellor, tiñan relacións tipo sexual con elas, etc. Entonces, non había, digamos, que un interés neste aspecto. De modo que as solteiras continuaron vivindo como non lle gustaba o severo bispo de Mondoñedo, non? Bueno, en todo caso, a poboación de Alfoz medrou moito hasta 1752, é dicir, hasta o século XVIII, hasta finais do XVIII, despois medrou pouco, non? É dicir, que o aumento cae desde aquí a aquí, é pouco máis do 20%, non? Entón, é un aumento bastante limitado, e ten que ver, repito, que as dificultades que atravesa o Concello, especialmente a partir de 1840, non? Bueno, en que se basou esta expansión demográfica, non? Primeiro, bases agrarias, non? Bases agrarias. E despois, tamén unha base no que é a industria rural, especialmente a fabricación de lenzos, non? Aquí teñen, non, a partir de inventarios, xuntando Alfoz e Valadouro, non? Pois, de finos do século XVI, o sea, de recontos de bens feitos á morte, non? Dos cabezas de casa, pois como se distribuía a superficie cultivada, non? En diferentes momentos, non? E o máis novedoso é que o sistema agrario ou agropecuario, non? De Alfoz e do Valadouro era, hacia o 1600, era un sistema que se pode calificar de moi moderno, non? Houve, sin dúda, unha expansión dos cultivos. É dicir, hai moitos foros de montes, etc., para amansar, non? Iso significa que ao largo do século XVI foronse cultivando cada vez máis terras e iso permitiu que se asentasen novas familias, non? Pero o chamativo é que se mira, non? Xa hacia o 1600, pois as superficies, este é o tanto por cen, de superficies sembradas ou sementadas con cereal de inverno, trigo ou centeo, ou sementadas con cereal de primavera, pois non están moi distantes. E aí sí, predomina o cereal de inverno. Esa é a superficie dedicada, non? Cando morre unha persoa, dice, deixou tanto, sementado isto e sementado outro, non? Entón, eu digo, hai unha proporción moi grande, moi notable da superficie das labranzas que está con cereal de primavera, é dicir, con millo miúdo, chamado millo miúdo, non? Aquí, ao mellor, pode que estén as rozas en algúns casos, non? Se se excluísen as rozas, este sería o maior equilibrio, non? Entón, eso significa, repito, que había unha rotación de cultivos que se estendía a case todas as terras, cando noutras partes as terras cultivábanse un ano si outro non. Por algúns inventarios que son especialmente ricos en información, sabemos que hacia o 1600 en moitas terras desta comarca había un sistema chamado de rotación ternaria, que consistía en sementar cereales de inverno, trigo ou centeo, máis ben centeo, recollías o centeo e sementábanse nabos, e recollías os nabos e sementábase millo miúdo, non? Millo miúdo. As superficies, nos inventarios aparece a palabra, unha expresión que é a palabra ben feito. Dejó tantos ben feitos, ou tantos ferrados de ben feito, ou tantos ferrados de bien hecho, non? Despois de darlle voltas, atopei algúns inventarios nos cuales dicía que esas superficies eran superficies sementadas de nabos que iban a ser destinadas a millo, o millo miúdo, pois hasta unha vez que se recollese que se recollesen os nabos, non? De modo que é un sistema, digo, de 3 colleitas en 2 anos, non? Non mellor en todas as terras, pero sí en boa parte das terras. Isto é pouco usual na época, non? Pouco usual na época. Sobre todo a xeralización dos nabos. E aquí ven, máis abaixo, ven a proporción dos cereais, é dicir, que tipo de cereais deixan os campesinos ao morrer, que hai nas casas dos campesinos ao morrer en diferentes épocas, non? Pois miren, 1600 máis ou menos, non? Tanto trigo e centeo e millo miúdo en igual proporción. É dicir, que o millo era un cultivo
existe o millo miúdo, ou mijo, en castelán, era un cultivo importantísimo. Importantísimo, un cultivo, o sea, un alimento regular, non? Regular. Así aparece nas despensas, non? Consúmese en forma de pan, normalmente, non? Non podías consumir en papas, pero normalmente consumías en forma de pan. Proban estas cifras. Hai outros indicios desto, non? Por exemplo, na parroquia de Lagoa existía desde 1580 80 algo, existía unha obra chamada Obra Pía del Mijo, non? É dicir, unha especie de monte de piedade, un fondo, non, de cereal, de mijo, millo, que se prestaba, non, aos veciños, non? É dicir, se prestaba e tiñan que devolverlo, non? Prestábase para sementar. Casualmente conservase o libro de contabilidade desta obra pía desde 1680 algo a 1803. E sí que, non, no 1803 funcionaba con regularidade, non? Había anos que prestaba millo, pois, ao mellor, a máis de 100 personas, en anos malos, non? Ao mellor, menos dun ferrado, non? E outros anos, pois, a menos, pero funciona con regularidade como unha especie de banco, non? Ou monte de piedade para auxiliar os campesinos necesitados. Pero, claro, é un cereal que menos apreciado que o centeo, non? En San Pedro de Mor había tres montes de piedade deste, un de centeo e dous de trigo. En Adalán había outro, non? O Adalán aparece no 1750 e tantos, aparece como, sin funcionar, non? Porque a veces os heredeiros, non? Dos fundadores, que eran os administradores, pois utilizaban en beneficio propio, non? Este cereal, cousa que no caso de Lagoa non era así, non? Pero bueno, entón ben, non, primeiro, non, o equilibrio entre millo miúdo e centeo é o tanto por cento, non? Despois vai aparecendo o millo americano, non? Aparece aquí en 1650, pero avanza con lentitude, non? Con lentitude, hai que chegar a 1750 para que o millo americano sea o cultivo principal, non? O millo miúdo tarda bastante en desaparecer, non? Vaise reducindo pouco a pouco, non? Reducindo pouco a pouco. Claro, o feito de que existise o millo miúdo posibilitou, non? Que o millo americano se difundise en canto que non alteraba o calendario agrícola. Simplemente, antes sementábase millo miúdo, agora sementase centeo. Perdón, agora sementase millo americano, non? Pero esta sustitución é relativamente lenta, non? Pode tardar un século, non? En culminarse, non? O sistema agrario era moi apropiado para esta innovación, non? A innovación nos campos e a innovación na cociña, non? Na cociña, porque claro, as plantas, non? As plantas viaxan, non? Viaxan muitísimo, non? Miles de kilómetros. Pero, cando chegan a un sitio, intégranse en sistemas alimenticios moi distintos a como eran en orixe, non? O millo americano, non? Pois en México preparábase de moitas maneiras, non? Tortas, etc, non? En Galicia, normalmente faise pan con el. Por qué? Porque co millo miúdo facíase pan, non? Entón, prepárase como cultivo que sustituye, non? En Italia, co sorgo facíanse sopas, ou caldos, non? Entón, o millo americano consumiuse na forma de polenta, non? É dicir, auga, non? Con fariña, pouco máis, non? Entón, isto deriva dos sistemas, o mesmo cultivo, a mesma planta, ao final prepárase de forma moi distinta según os sitios aos que chega en función dos usos culinarios que tienen os cereais de sustitución, non? Bueno, claro, esta transformación, non, implicou outras, porque cando hai un cultivo novo, modifica o sistema agropecuario casi por todo, houve máis abonado, máis presión sobre os montes, aparecen varios pleitos sobre os montes, non? E é moi significativo que os pleitos que hai entre parroquias por montes, conforme avanzamos no tempo, son por toxo, normalmente non. Cando das parroquias discuten polos límites de, non, Pereiro, non, e ao mellor Lagoa, etc., ao comezo do século XIX, xa non se discute tanto polas rozas, como se discute polos toxos, porque o toxo era unha cuestión fundamental para abonar, non? Entón, isto ten que ver ca transformación agraria da zona, non? Bueno,
Esta é a transformación agraria fundamental. As patacas aquí son moi tardías, non? Son totalmente son residuais. En todo caso, a difusión do millo, non? A difusión do millo foi unida a cambios no conxunto do sistema agropecuario hacia 1600 aínda, non? Había moito gando, moitísimo gando por explotación, non? Por explotación. E aquí teñen, non? Perdón. A media de cabezas de vacuno, non? Por familia. Aquí, a comezos do século XVII ou hacia 1600, era de 10, de máis de 10. E logo baixase a mitade, non? A mitade, e chegase pois a 4, non? Iso significa que a economía campesina do 1600 pois dependía moito máis tamén do monte como pasto, etc., o sea, do monte bravo, non? E existía, igual tamén pasa cas ovellas e cabras, non? Que descenden, non? As cabras casi desaparecen, non? Pero 27, 15, 10, non? É dicir que o tipo de gando tamén se transformou cualitativa cuantitativamente, non? Pero en torno a estas datas, non? En torno a estas datas hai unha especie de elite rural, non? Ou de labregos moi potentes, pois que teñen unha cantidad de ganado na casa, non? Na casa ou nos montes. Realmente, a veces, o sea, que despois desaparece, non? Que non aparece no catastro, non? Por citalles así 3 exemplos, non? No 1597 faise un inventario dun lopo canoura, non? Apellido moi común no vale que ainda se conserva hoxe, non? Pois este era de Bacoi, non? E este home deixa na casa 7 bois mansos, 26 vacas e crías, 20 porcos e 50 ovellas e cabras, non? E, sobre todo, o número de cabezas de vacuno é espectacular, non? Porque, repito, non é gando unha parcería, é gando que el ten, non? Pode estar criado no monte, non? Un Fernando de Vilar o Vello, non? De Adelán, 1601, 6 bois, 22 vacas e crías, 17 porcos, e igual 50 ovellas e cabras, non? E, finalmente, un Alonso Fernández Cofano, un mercader de Bacoi, non? Que deixou, entre outras cousas, dice, mazo de cartas mazos de cartas de los mercaderes de Castilla, este de 1601 tamén. Este tiña moito ganado unha parcería, non? Máis de 100 cabezas, que tiña prestadas aos vecinos, non? Pois este tamén deixou 4 bois, 27 vacas, e 20 porcos e 40 ovellas e cabras. Entón, repito, trátase dunha especie de elite que non son fidalgos, ou poden serlo, pero non, que teñen na casa unha cantidad enorme de gando. E no catastro, esos desapareceron. A xente pois, pode ter, non, 4, 5, 6 vacas, non, pero non 20 ou 30. 20 ou 30 no domicilio, non? E outra particularidade desta zona é que hai moitos bois, un tercio do gando vacuno son bois, e moitos destes bois, máis do 50%, van á renta. É dicir, os labregos teñen estes bois cedidos, non? Pois por fidalgos, por curas, e por cada par pagan unha fanega, habitualmente de trigo, non? Entón, é unha inversión para o prestamista, é unha inversión moi rentable, non? É que foi varias veces, non, enxuiciada polo bispo de Mondoñedo, polos bispos de Mondoñedo, porque lles parecía que eso que era, con razón, que era usura, non? Que era unha usura, porque aseguraba, o prestamista asegurábase o valor do boi, se morría precipitadamente, e asegurábase a renta, non? Entonces, o sea, a renta anual cada ano. Entonces, varias veces discutiron sobre a licitude moral desta cuestión, non? Bueno, isto sería, digo, parte destas funciones agrarias, non? Pero quería insistir noutro aspecto, é que o crecemento demográfico non se basou só nesto, basouse tamén bastante no desenvolvemento da industria dos lenzos, non? Que aquí foi moi importante, non? En toda a Mariña, non? En toda a Mariña. Pero no Valadouro, na zona de Ribadeo, e no Vale de Viveiro, non? É unha actividade moi opaca, non? Moi opaca, porque, por exemplo, nesta zona, o catastro de Ensenada, non fala de tecedoras, prácticamente. Non fala de tecedoras.
porque o traballo femenino non era fiscalizable obrigatoriamente. Entonces, nuns sitios se numeraron e noutros sitios non. Pero o que si sabemos é que, claro, que había unha industria de lenzos moi desenvolvida, e a mediados do século XVIII, xa antes, 100 anos antes, non, aparecen exportacións de lenzos a Madrid. Pero, por exemplo, dai algúns datos, no 1750, en Lagoa había 14 mercaderes de lenzos, non? 14. 4, moi importante, os 4 que manexaban bastante caudal, e os outros eran máis ben labregos, non? O que comerciaban, pois, ocasionalmente, non? Pero son bastantes. Tamén é habitual, non? Que aparece a veces moita liñaza nos inventarios. Linaza, non? É dicir, eso significa que se sementara, non? E logo, bueno, hai outros comerciantes tamén noutras, a parte da Lagoa noutras parroquias, non? E no 1787 fixos unha especie de descripción da situación da industria textil na provincia de Mondoñedo, non? En ese momento, non? Pois o concello de Alfoz, non? Que tiña 3.500 habitantes aproximadamente nese momento, aparecen 99 teares. 99 teares significa que había un nunha casa de cada 9, non? Probablemente houvese máis, non? Houvese máis. A densidade máis forte está en Barreiros, non? Hai un tear por cada 4 veciños, non? En Galdo, un por cada 5. Pero, por exemplo, en Viveiro xa hai menos, un por 11. En Ribadeo, un por 13. No Val de Lourenzá, un por 14. Entón, a densidade de teares en proporción ao número de veciños, aquí en Alfoz é bastante notable, non? E tamén é importante destacar o poder económico de algúns destes mercaderes, non? No catastro, bueno, creo que me dá tempo. E no catastro, a parte dos de Lagoa que lles mencionaba antes, aparece, por exemplo, un carballido, don Antonio Santomé Aguiar, non? É un fidalgo, casa antigua, non? E ten, non, uns 1.500 fanegas de renta, pero ten unha actividade de exportación de lenzos moi notable, non? Con Madrid, non? Con Madrid. É parceiro de ganado, entón, este é un fidalgo, rentista, comerciante, en certo modo labrego, porque ten unha exportación moi notable, non? En Castro de Ouro aparece o xenro dele, don Luís Díaz de Labrada, non? Outra casa antigua, non? Se remonta a un escribano, polo menos, de 1600, non? Este don Luís Díaz de Labrada, pois, é un exemplo parecido, non? Fidalgo, comerciante de lenzos, que exporta, non? Hacia Valladolid, hacia Madrid, non? Rentista e labrego, non? Labrego. E, finalmente, un que aparece un pouco despois, en Lagoa, que don José de la Vega e Río, non? Don José de la Vega e Río, que me alegro de citar hoxe aquí, porque cando empezaba a tese doutoral, hai 43 anos, como dicía o primeiro, pois tive a fortuna de que Eduardo Pardo, o colega e amigo, me franquease o seu arquivo familiar entonces en Madrid, e pude consultar o inventario a partilla de bens deste don José de la Vega e Río, que estaba casado con ele era fidalgo, casado con outra fidalga que apellidaba Partierra e Rubiños, non? Entón, a partilla de 1779, pero a morte del foi no 1775. É importante porque é un momento aínda no que non empezaran as importacións de liño en rama por Ribadeo, que son do 77 para diante. Entón, antes de que comezasen as importacións de liño en rama por Ribadeo, para despois distribuílo, non? A moitos sitios, incluída a montaña de Lugo, non? Pois este don José de la Vega e Río, non? Traía liño por Bilbao, o sea, encargaba un Bilbao, non se podía importar directamente, como despois, e distribuío, non? Distribuío, pois, por toda a comarca, o sea, liño en rama, non? Liño en rama. As persoas, non? Que recibían ese liño, ou ben, yo pagaban
en diñeiro ou ben lle devolvían a tela tecida, non? Entón, el pagaríalles el, non? O traballo. Este último caso é unha especie de putinado, o chamado putinado, ou traballo a domicilio, non? Traballo a domicilio. Pero na relación de deudores de Don José de la Vega e Río, pois aparecen 188, non? Persoas, unha parte moi importante mulleres, aquí da zona, non? Que deben ou ben varas de lenzo que non entregaron, ou ben reás por liño que retiraron, non? E logo aparecen 11 comerciantes de Madrid e a Valladolid que tamén lle deben cantidades moi notables, non? De lenzo, por lenzos que ele lles mandara e que non lle pagara, non? Non lle pagara. Entón, trátase, digo, dun personaxe realmente relevante no comercio de lenzos, na distribución de liño e logo no comercio de lenzos, con antelación ás importacións, digo, directas por Ribadeo, non? Tamén, digo, é un fidalgo, é un comerciante, é un rentista, ten 39 bois dados en a parcería polo sistema que lles comentei antes, non? Entón, esta actividade industrial ocupou a moitas familias, non? Da zona. E é moi importante, digo, ainda que ao mellor é opaca, porque estamos falando, digamos, que dunha industria doméstica, é dicir, que a xente tece, non? Fía tece nas súas casas, ainda que o liño ao mellor sea comprado neste momento, e logo, pois, vendo, non? Polas feiras, ou vendo a estes grandes mercaderes que os exportan para, sobre todo, para Valladolid e Madrid, non? É unha actividade destinada á exportación. Sin duda se desarrollou despois máis, non? Desde o 1780 en adiante, non? Hasta comezo do século XIX, non? Esta actividade, que dicía antes, é o que explica pois que unha caixa moitas mulleres, non? Que sean cabezas de casa, especialmente as solteiras que viven solas, tamén explica que se difundise, non? O, digamos que, unha preocupación pola alfabetización. É dicir, pola alfabetización porque o comercio e os tratos exixían ou requerían, non? A ser posible, pois saber as 4 reglas, non? Saber as 4 reglas, saber ler e escribir, non? Non estou seguro, non? De que Don José de la Vega e Río fundase unha escola. De algún sitio vin que sí, pero en todo caso un parente del, cura de Lagoa, no ano 1792, funda unha escola. E na fundación da escola menciona, dice textualmente, que sin alfabetización, dice, non se poden facer moitas cousas, entre elas girar comercios, non? Entonces, evidentemente, hai unha relación entre, digamos que, entre o deseo de aprender a ler, escribir e a contar e o desarrollo do textil, non? E hai unha certa defensa da escolarización, non? Teño por exemplo, xa para rematar, non? En relación con isto, por exemplo, a comezo do século XIX, perdón, o cura de Santa María de Carballido, non? Pretende que lle aumenten, non? Que lle aumenten digamos que os décimos que ten asignados e aprópiase dunha parte dos décimos desa parroquia que se destinaban a financiar a escola de Adelán, non? A escola de Adelán. Entonces, o mayordomo fabricario de Adelán defende enérxicamente a dotación da escola, non? Enfrentase ao cura, en tono bastante irónico, non? Dicille, bueno, o cura queixase que é moito traballo, dicille o mordomo, Carballido é unha feligresía moi pequena, moitos días chove e a xente xa non vai á misa, así que tanto traballo non precisa caballería. E dicille, non, bueno, entonces non para que reclama máis ingresos, non? Pero, entón, el quere defender lógicamente a renta da escola, e dicille despois, dice, nos persuadimos que la sobriedad, la prudente economía y el pacto entre el cura y aquellos feligreses es bien terminante. Decía el cura, tú nos das todos los auxilios necesarios para el alma, y nosotros te retribuimos con los frutos que la divina providencia benéfica nos otorga, os décimos, ¿no? Te sobra o tienes los suficientes a tus decentes alimentos, estadio y calzado, pues restituínos en lo demás. Es decir, si te sobra, o destina a feligresía as necesidades o que te sobre. Dice, nada te sobra ni te falta. Dice, está contento, pues nosotros lo estamos también. Es decir, no, pero
É un argumento de como debe comportarse o cura, en este caso en relación cas rentas dunha escola. Bueno, é dicir, que no 1857, cando empezaba, Alfoz non pasaba polo mellor momento, non? E é que esta industria dos lenzos desaparece casi por completo en torno a 1840, 1830-40. O que queda despois é algo, digamos, que de puro autoconsumo, non? De puro autoconsumo, pero nada parecido esta produción para a exportación. A exportación a fora de Galicia, non? Fora de Galicia, con estes mercaderes que antes lles comentei, non? Entonces, o da cadencia da industria é probablemente o que está detrás da caída da población entre 1840, cando Alfoz pasou de 4.500 personas, a 1857, cando non chegaba ás 4.000, non? Se notaba unha emigración bastante acusada, non? Houve industrias de sustitución, caso dos curtumes, non? Foron estudiados por Eiriz, pero claro, esta industria non podía ocupar a cantidade de xente que ocupaba o textil, non? Porque fiar e tecer eran sobre todo traballos femininos, pero os ingresos eran familiares, é dicir, o traballo podía facer unha muller, pero os ingresos repercutían en toda a familia, non? Por iso, a desaparición da industria vai unida a unha intensa emigración masculina, non? No 57, 60, 19, non? Se se comparan os homes e mulleres que hai nos tramos novos, 20, 30 anos, vese que o desaxuste é grandísimo, non? É dicir, o número de homes supera moitísimo de mulleres, non? E isto en parte deriva desta situación, de modo que, na miña opinión, e concluyo, non? Non valoro a situación actual do Concello, non? Pero, digamos que antes de 1900, a época económicamente mellor de Alfoz foi a que vai de 1750 a 1820-30. Sería a época, digamos, que máis na que o sistema agrario e, sobre todo, a industria doméstica tuvo un maior apoxeo. Bueno, gracias. Bueno, gracias por la conferencia, que foi moi ilustrativa. Hai datos que son que dan moitas ideas do que foi a historia de Alfoz, non? E a súa población. Bueno, agora temos 5 minutos de receso para tamén polo tema do protocolo do COVID para a desinfección. Penso que sí, non sei se falta alguén de entrar. Bueno. O seguinte turno é algo que tiñamos previsto para as 7 da tarde, pero que o anticipamos agora, que é a presentación dun libro que é financiado polo GDR, que é a obra pode dicir, do noso historiador Carlos González Paz, que se vai a presentar hoxe por primeira vez aquí en Alfoz. É unha obra que fala do que é o Obispado de Mondoñedo na Idade Media, territorio, comunidade e poder. Entonces, hai varios membros que van a citados, algúns xa foron ponentes onte e outros hoxe, según que vayan subindo a tribuna, son Eduardo Pardo de Gavara, que é profesor de investigación do Consello Superior de Investigación Científicas, que xa objetivamente, que se pode que suba. Don Carlos Variñas Pérez, profesor titular de Historia Medieval, que tamén vai a... Don Carlos Andrés González Paz, que é o autor do libro. Don Vidal Martínez Sierra, que é o presidente do GDR, onde Terras da Mariña. E don Valentín García, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Excelentísimas autoridades, estimados colegas, boas xentes de Alfoz, miñas damas, meus señores. Todo relato histórico é sempre, indefectiblemente, unha narrativa persoal determinada por as experiencias, devezos e perspectivas do seu autor.
E o carácter monumental deste traballo de investigación, o seu rigor metodolóxico, a perfecta interconexión de datos e interpretacións, só poden comprenderse inteiramente se se ten en conta que é non só unha excelente prova de pericia profesional para a obtención do grau de doutor, senón, antes que nada, un acto de amor. De amor, digo, as terras e os homes da Mariña Luguesa, cerne do espazo territorial do Bispado de Mondoñedo, non son para Carlos Andrés González Paz meramente un suxeito de estudo académico, un marco axeitado de interpretación dos procesos históricos. Son primordialmente o seu universo vital, a súa patria. O desexo por coñecer máis e mellor a historia do seu verse, que o ten motivado desde moi novo, xurde este sobresaínte traballo. Con ele en mente, comenzou o seu labor investigador, primeiro como amateur, logo como cada vez máis e mellor profesional, indo como dictaban os cánones da bella universidade medieval, do pouco ou moito, do particular ou universal. Aínda que nin el mesmo sabía daquela, a xénese desta magna obra comezou cun estudo das fortalezas medievais da zona, para continuar logo, a posta a prova dun moderno analítico da historia medieval na comarca do Val do Ouro, cuxo perfeccionamento e extensión ao territorio do Bispado Mindoniense é o banzo final e a apoteose deste proceso de formación e ordenación intelectual. Mais, mesmo que o peso deste ingente esforzo caeu sobre todo en riba dos seus sombreiros, non foi un camiño totalmente en solitario. Contou sempre co apoio inquebrantable da súa familia e chegados, que souberon apostar por el e recoñecer o talento que levaba dentro, mesmo cando os froitos do seu labor afoutado tardaban en dar chegados. Tivo a semade a fortuna de irse formando na metodoloxía investigadora, alén dun mundo universitario por veces demasiado pechado en si mesmo no Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, o carón de profesionais da entidade de Eduardo Pardo de Guevara e Antón M. Pazos, cuxa pegada pode notarse na atención ao detalle e na amplitude de miras desta obra. E, por suposto, logo do noso primeiro encontro nas aulas da Facultade de Humanidades de Lugo, hai xa máis de 20 anos, esta ten sido tamén unha viaxe de aprendizaxe común entre os dous tocallos, entre os dous Carlos, do que tiven a fortuna de atopar unha xema en bruto, unha xoia por desenvolver e a aventura de vela converterse de promesa futura do medievismo galaico en realidade presente. Como ten posto de releve, o Tribunal de reputadísimos historiadores que xulgou esta tese de doutoramento e considerou unha merecente da máis elevada cualificación académica posible. E, ainda que podría estenderme moito máis, quero salientar tamén que esta proposta historiográfica, clásica e novidosa a vez, faise dende Galicia, mesmo dende un campus periférico e unha facultade en continua ameaza de peche, faise dende Galicia e en lingua galega, por un autor que soubo chegar ao coñecemento universal sen renunciar xamais a empatía que as súas raíces e un pequeno recuncho da nosa terra. E por último, este prologuista non pode menos expresar a súa merecida satisfacción polo papel que lle ten xogado, que lle ten tocado xogar como mentor do autor este máis que salientable traballo como parteiro das súas ideas. Pois, relendo o maravilloso traballo de Carlos Andrés González Paz, ainda tan fascinante para min ou máis que cando fun vendo xurdir en borrador, podo facer miñas con lixítimo orgullo as palabras do romanceiro español: si no vencí reyes, engendré a que nos venciera. Moitas gracias. Bos días a todos. En primer lugar, simplemente quería agradecer aos organizadores destas xornadas e felicitalos, ao Concello e a Carlos por invitar ao GDR a estar aquí presente, que estou en calidad de ser presidente do mesmo. Para min é un doble placer estar aquí, en primer lugar, por a amistad que me une con Carlos desde fai un montón de anos. Na miña etapa de alcalde de Lourenzá sempre colaborou con nosotros, e fruto deso están aí os traballos tanto do conde Osorio Gutiérrez, como do Pazo de Tobar, como do propio Mosteiro, ¿no? Sempre estuvo aí a noso lado, ¿no? E, en segundo lugar, un doble placer tamén, como decía, porque nos brindou a posibilidade de financiar desde o GDR este libro, esta obra. Era unha obra que iba a se publicar, parece ser que non iba a ser toda, porque era moi extensa, como estades vendo, son 2 tomos, e a nosotros nos parecía que cercenala ou cortala, pues, sería un grave error. Entonces, dado que abarca todos os concellos do noso territorio, aí tiña que estar o GDR, e aí está, ¿no? Esta é unha obra que, pois, que somos aficionados, como tamén é o meu caso, a historia local,
é unha obra necesaria, que estamos todos esperando como agua de mayo. É a única posibilidad de acceder a unha serie de datos aos que non somos profesionales que aparecen este tipo de obras e que nos permite interpretar un pouco mellor a historia local, como vimos hoxe pola mañá con datos que aportou Pardo de Guevara. Realmente a veces pensamos temos unha información que ahora, ao contrastala con estes datos, cambia totalmente, non? Isto ven sendo unha obra que, como decía Eduardo, vai ser un antes e un despois. Eu creo que realmente é unha obra distinta. Non é unha novela, non é unha obra de lectura, é unha obra de consulta e vai ser unha obra de referencia. Tamén comentaba ahora mismo Carlos, non? Isto é fruto, os que conocemos a Carlos sabemos que isto é fruto dun traballo arduo, meticuloso, de archivo, despois que requer unha interpretación, unha posta en contexto de todo isto hallado, e por eso estamos en hora boa, eu creo que todos, porque non todos os días temos a posibilidade de asistir á presentación deste tipo de obras, e quería felicitar tamén a Carlos por ese traballo. Realmente isto é fruto, decimos, de un traballo de doctorado que tuvo un sobresaliente cum laude, que tamén é bom recordar, que non é calquer cousa, non? Ibas a presentar, como ben dixo Eduardo, fai uns meses, pero bueno, co tema do COVID atrasouse, íbamos a facer a primeira presentación que nos parecía lóxica no Concello de Mondoñedo por un tema de que estamos falando do Bispado de Mondoñedo, non? Foise retrasando, e como surdiron as xornadas, que mellor sitio que o lugar de nacemento do autor, que é Alfoz. Pero nos vindeiros días, ou nos vindeiros meses, vamos a facer a rotativa, vamos a facer en distintos concellos, donde esperemos que Carlos nos dé unhas pinceladas de cada sitio, porque a obra, como digo, abarca todos os concellos da Mariña. É simplemente comentar que este libro, aparte dos que teña Padre Sarmiento, que fará chegar ás distintas institucións, nosotros desde o GDR vamos a facer chegar, lóxicamente, a todos os concellos, a todas as bibliotecas, cualquier centro de investigación, cualquier investigador que o queira. Non traemos aquí volúmenes porque todos sabemos como son estas cosas, a veces a xente simplemente o colle por coller. Entón, todo aquel que este interesado, que realmente lle guste, que se aficionado á historia local, que se dirixa ao GDR, que non terá ningún problema, son libros gratuitos que están para iso, pero para que a xente que os aproveite. E nada máis, sigo dicindo felicidades e enhorabuá. Ben, eu, en primeiro lugar, saudar ao señor alcalde, ao membro da corporación, ao presidente da Deputación de Lugo e demais deputados provinciais, deputados autonómicos que tamén nos acompañan na sala, ao director do Instituto Padre Sarmiento, todos que estades aquí, representando entidades ou que a título individual queredes, en primeiro lugar, participar nestas xornadas, señor alcalde, que teño que felicitalo tamén por a actividade cultural do Concello de Alfoz destas xornadas constituídas, e acompañar fundamentalmente a Carlos, a un investigador ao que nos une, ademais dunha amizade e unha proximidade no lugar físico onde ambos os dous traballamos, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e o Instituto Padre Sarmiento, comprácense en compartir un dos pazos máis emblemáticos de Compostela, o Pazo de San Roque, na mesma rúa, no mesmo barrio que lle dá nome. E iso fai-nos sentir o estudo de Carlos se cabe cada vez máis cerca, non? É máis necesario. Un entende o máis cando se para a analizar a importancia da sede mindoniense, da escola mindoniense dentro do ámbito cultural galego e todo o que era supuxo, e máis aínda nas orixes dun bispado tan importante como este. Non vou ser eu quen profira datos respecto á importancia da xestación e da constitución do bispado de Mondoñedo. Xo fixeron aquí voces moito máis autorizadas que a miña, pero si se cabe dar unha pincelada sobre o que supuxo o Bispado de Mondoñedo, a escola mindoniense, en toda a tradición cultural, social e mesmo me atrevería a decir que económica de Galicia. Toda esa orixe, toda esa historia que Carlos trae do século IX, hoxe ten unha repercusión. Toda esta comarca, todo este bispado, toda Galicia inteira é o que é, somos o que somos, e vemos o mundo como vemos en parte pola constitución deste bispado. Dicía Fogler que o pasado nunca pasa porque forma parte do presente. Forma parte do presente e será moi importante na constitución do futuro. Por iso, desde a Xunta de Galicia, desde a Secretaría Xeral de Política Lingüística, ademais da importancia de que teses como esta, dicía tamén Carlos, que tamén lo dicía Eduardo Pardo antes, que non é fácil velas publicadas hoxe en día na súa dimensión íntegra, tamén o dixo o director do GDR, pois esta merecía pena facelo.
En primeiro lugar, pola contundencia cultural e o rigor científico do investigador como Carlos González Paz, pero tamén por estar na nosa lingua, por estar no noso idioma. Non é nada habitual que unha tese se publique de forma íntegra no noso idioma polas cuestións que xa se dixeron antes aquí, para que estean nos índices científicos das revistas internacionais. Hoxe, incluso máis habitual é que as publicacións, ou cando menos as reseñas ou resumos, se fagan mesmo en inglés, non? E iso, bueno, ten unhas consecuencias, evidentemente, para a nosa cultura e a nosa lingua. Carlos apostou por facelo así, e nós así tamén o queremos agradecer. Por lo tanto, tiñamos que estar hoxe aquí, nesta súa fermosa terra, neste fermosísimo concello de Alfoz, e así o faremos apostando sempre dentro da Xunta de Galicia, da Secretaría de Política Lingüística, da Consellería de Cultura e Educación, pola nosa cultura, pola difusión do que verdadeiramente é importante, que é coñecer as nosas raíces, no sentido radical da palabra, saber de onde vimos, e como temos que proxectarnos, e colaborando coas demais institucións que o fixestes para que estes dous tomos, estes dous voluminosos tomos, tivesen hoxe vexan a luz e se empecen a espallar polo mundo adiante, en colaboración coa Consellería de Medio Rural por medio do GDR de Terras de Miranda. Nos enviarémolo a centros educativos, a bibliotecas, a universidades de todo o mundo que teñen centros de estudos galegos. Ali estará este estudo para dar noticia da importancia da Constitución, como digo, da xénese do arcebispado, pero tamén de todas estas vosas fermosas e fértiles terras, que son unha parte constitutiva moi importante da Galicia actual, da Galicia do futuro e da Galicia bonita, como nos gusta chamarlle, que todos queremos. Parabéns, Carlos, por este estudo. Agradecerche as moitísimas horas. Antes decíamos que había que pasar debaixo dun flexo. Hoxe podemos dicir que hai que pasar en frente da pantalla dun ordenador para sacar este libro que hoxe presenta. Eu comentaba antes co delegado da Xunta de Galicia en Lugo, que tamén nos acompaña, que estes son obras que hoxe en día non suelen publicarse, en todo caso, si co seu soporte virtual, pero o feito de ter un papel hoxe dalle se cabe máis importancia ao teu traballo, ao director de tese, ao admirado profesor Carlos Bariñas, e, polo tanto, é unha obra que podemos concebir como unha obra coral, que soupeches reunir un equipo alrededor túa para facela posible, que así é como se fan as obras grandes, as obras que de verdade a Galicia importa e que dende Galicia queremos proxectar. Nada máis, moi bo día. Moitas gracias a todos, e principalmente ao autor do libro, polo ese sacrificio, esas horas de dedicación, e que gracias a él, pois, hoxe podemos ter aquí unha criatura nova que seña un referente para todos os investigadores, a comarca e todos os veciños da Mariña. Gracias. Bueno, agora pasamos á clausura final, dado que desde onte que viñamos distintos ponentes nos trazaban a historia de Alfoz desde a prehistoria hasta o día de hoxe, e que hoxe non ten nada que ver coa aquela dependencia que tiñemos tanto da Iglesia como dos señores feudales. Hoxe, pois, a administración está, o organigrama está de outra maneira. Hoxe, pois, quero dar as gracias aquí que están presentes a subdelegada do Goberno, dado que é representante do Estado e da Nación aquí o Concello de Alfoz, que formamos parte, ao delegado de a Xunta, dado que temos un actor novo que non había naqueles tempos, que é a autonomía. Temos o presidente da Diputación, que é o Concello dos Concellos, dado que é tamén aquel que nos aglutina, que nos dá apoio cando os concellos pequenos pois o necesitamos. E, desde logo, é unha representación dos veciños de Alfoz como institución que organizou todo isto. E tamén quero dar as gracias a Carlos, que foi o que nos guiou, que foi o artífice de todo iso, non? E tamén gracias aos traballadores do Concello por colaborar, e gracias a todos os asistentes, principalmente aos ponentes que dedicaron horas de traballo para presentar esas ponencias tan interesantes, os relatorios. Pois tamén, como dixen antes, que señan un referente pois por moita xente, estudiantes, investigadores e todo eso que podan botar modelos. Isto tamén pois o está no grabando a Fundación TIC,
que tamén o vamos a publicar na página do Concello para que teña a disposición de todos os veciños ou todas aquelas persoas que teñen interesadas en conocer. Moitas gracias e agora paso a mesa pois, os representantes do que dixen das institucións. Bueno, como dicía antes, gracias aos ponentes, gracias ao público en xeral por asistir. E agora, bueno, están aquí todas, antes, como dicía, pois, o que dependía Alfoz era de dúas administracións, que era o reinado e máis a Iglesia. Agora dependemos de máis administracións. Está o Goberno Central, está o Autonómico, está a Diputación e o propio Concello. Por lo tanto, son os referentes dos veciños de Alfoz actualmente. Bueno, aquí na mesa están todos os representantes desas administracións que citei antes. Tamén está Eduardo de Guevara, que é o que realmente fixo unha ponencia principal sobre sin quitar a valía que dos outros ponentes sobre o Mariscal, porque é un referente da historia tanto da Mariña como de Galicia, como incluso coa influencia nas cortes dos reis católicos, non? Por lo tanto, pois vou ceder a palabra agora, en primeiro lugar, a súa delegada do Goberno, Isabel Rodríguez, pois que nos vai a dicir unhas palabras desde o que é a Administración Central, non? Bueno, para dicido, pois, a palabra. Moitas gracias, alcalde. Bos días a todos e a todos e os compañeiros de mesa, o presidente da Diputación, o delegado da Xunta, o director do Estudios Padre Sarmiento. Bueno, eu vou a ser moi breve porque isto creo que xa se alargou un pouquinho para todos. Simplemente felicitar ao Concello de Alfoz por estas xornadas cando se cumpre 800 anos da creación da vila do Castro de Ouro. Simplemente con estas xornadas, bueno, creo que foi algo moi importante para todos os ponentes e a xente que asistiu ás xornadas para conocer un pouquiño máis pois, todo o que aconteceu en distintos, bueno, desde fai varios anos aquí na zona esta e para conoceremos a historia da zona de aquí do Castro de Ouro, da zona de Mondoñedo, como dixo antes o alcalde, tamén de toda a zona da Mariña. Agradecer a invitación que me fixeron para estar presente neste evento e, bueno, nada máis. Simplemente moitas gracias a todos. Gracias, Isabel. Ahora cedo a palabra a Javier Arias, delegado da Xunta. Señora subdelegada do Goberno, Presidenta da Diputación, diputados nacionales, autonómicos, provinciais, alcaldes, director do GDR, director do Instituto Padre Sarmiento, secretario xeral de Política Lingüística, vecinos de Alfoz. Bos días a todos. En primeiro lugar, quero agradecer ao Concello, na persoa do seu alcalde Jorge Val, a invitación para compartir con vostedes este acto. Expresar a miña sincera felicitación por a iniciativa de organizar as xornadas de estudios históricos para conmemorar o 800 aniversario da vila de Castro de Ouro. Do esplendoroso pasado deste concello dan fe o icónico castelo de Castro de Ouro, o da Frouxeira, os monumentos megalíticos e os castros. Entre a historia e a lenda evocamos ao Mariscal Pardo de Cela, por estes paraxes, lembramos episodios históricos que trascenderon o tempo e o lugar e que hoxe forman parte da cultura de Galicia. Nunca debemos esquecer quenes somos e de onde vimos. Estudar aos nosos ancestros e a nosa historia permite que coñezamos o pasado para entender o presente e permite tamén sacar boas leccións de cara ao futuro e afrontar así con a maior determinación os retos do mañá. Por iso é importante rememorar a historia con orgullo para con forzas renovadas continuar avanzando cara ao futuro. Alfoz, que como se puxo de manifesto aquí, nestas charlas, viu períodos de bonanza e prosperidade e conta con recursos suficientes para mirar o porvir con optimismo. Debemos ser capaces de sacar partido das oportunidades que brindan as novas tecnoloxías, os novos modelos de negocio en favor de concellos rurais. A potenciación do turismo, vencellado á riqueza do patrimonio natural, histórico e cultural do municipio ou a modernización do sector primario para gañar en competitividade son algúns dos eidos nos que se están a dar importantes avances. Alfoz fixo un esforzo exemplar da reestructuración agraria, en concreto no que se refire á propiedade da terra. En colaboración co Concello e con indispensable implicación dos veciños e veciñas, a Xunta impulsou 2 procesos de reorganización parcelaria que deron como resultado que preto do 95% da superficie agraria
deste municipio está concentrada, estando xa na recta final dos procesos administrativos. Esta é unha clara aposta de futuro. Haberá máis vías de colaboración e debemos exploralas todas e facer deste val, coñecido como Val do Ouro, un val de oportunidades. Estou convencido que entre todas as administracións lograremos acadar grandes resultados. E quero aproveitar para poner a disposición deste Concello de conxunto da comarca e reiterar a miña disposición a dialogar e colaborar coas administracións, co tecido empresarial e social e cantas iniciativas resulten de proveito para os mariñáns e para todos os lucenses en xeral. Para ir rematando, reitero o meu agradecemento a participar nestas xornadas. Norabó aos seus impulsores e animos a seguir apostando por estas xornadas de estudios históricos. Boas tardes a todos e boa fin de semana. Moitas gracias, Javier. Bueno, ahora paso ya a palabra a José Tema, presidente da Diputación, e tamén darlle anticipadamente as gracias pola colaboración tamén nesta xornada. Bueno, pues bons días e gracias, alcalde, igual que o resto de componentes desta mesa, empezando polo director do Instituto Padre Sarmiento, Eduardo Pardo Guevara Valdés, o delegado da Xunta, que non tiña o prazer de conocelo e creo que vamos a ver nos próximos días. Esperemos que haxa unha boa colaboración ou boa sintonía, delegado de cara ao futuro entre a Diputación e a Xunta. So delegado do Goberno, diputada delegada de Turismo, senadores, diputados, alcaldes que nos acompañades, concelleiros, profesores, ponentes, secretario xeral de Política Lingüística, amigo Valentín, señoras e señores. Bueno, como presidente da Deputación de Lugo, para mí, desde logo, é un placer estar hoxe aquí cos veciños e cos veciñas de Alfoz, celebrando unha data tan sinalada como é o 8º centenario, que é unha ocasión inolvidable para falar da historia dun municipio, neste caso do municipio de Alfoz. As terras de Alfoz contan con testemunha de poboación en tempos prehistóricos, como alguén xa se citou aquí ao largo da mañá de hoxe, por lo menos eu escoitei algo deso, pois con restos megalíticos e, por suposto, con abundantes pegadas da cultura castrexa, como é o propio Castro de Ouro, non? Ben, hoxe pechanse unhas, desde logo, creo que moi interesantes xornadas sobre a historia e a cultura deste municipio. Como todos sabemos, a historia é, sen dúbida, unha gran mestra. Unha gran mestra dos povos, igual que unha gran mestra da vida das persoas. Cando un nace, igual que un pobo, non ten historia. A medida que vai cumplindo anos, van pasando cousas nas súas vidas, pois van tendo esa historia. Que nos ensina moitas cousas e que a veces temos esquecidas, non paramos a pensar nelas, e que moitas veces incluso lle damos pouco valor. Pero mirar atrás, como este caso, recordar os últimos 800 anos deste Concello, Concello de Alfoz, supón tamén un xeito de reivindicar non só a importancia deste municipio, senón tamén unha lectura diferente da historia de Galicia, unha lectura que desbota os lugares comuns do atraso, da parálise ou afastamento de grandes procesos históricos. E para elo vou poñer 3 exemplos moi rapidamente. No ano 1220, cando recibiu o Estatuto de Vila de mans do rei Alfonso IX, Alfoz integrábase nun gran proceso de modernización do reino galaico-leonés, un proceso de reactivación que no territorio galego contemplou a refundación da Coruña, as repoblacións de Monforte, de Melide ou de Sarria e foros para vilas como Tui ou Lobeira. A finais do século XV, o mariscal Pardo de Cela situou esta comarca galega no eixo das disputas políticas e sociais en torno á herdanza do trono de Castela. E o seu axustizamento en Castro de Ouro deixou tal pegada na nosa conciencia colectiva que, xunto cos datos reais, foise xerando unha sorte de lenda no imaginario colectivo, no imaginario cultural, arredor do mariscal que chega a todos os nosos días. E, por último, no século XVIII, o Alfoz, case con 100 ares, como dixo aquí antes ben o ponente, case con 100 ares en funcionamento, era un exemplo da puxante industria textil galega.
unha industria baseada no cultivo do liño, en empresas de corte familiar e cooperativo que tivo unha enorme importancia e que só empezou a decaer cando os ingleses tiveron acceso ao cultivo do algodón na India. Penso que temos que reivindicar estes episodios de progreso e de liderado históricos para poñer en valor o pasado, pero tamén para afianzar o impulso do futuro desde o Concello e tamén desde esta comarca. Estamos vivindo uns momentos moi complexos e difíciles que eu non quero deixar pasar por alto no día de hoxe. Estou falando da crise provocada pola pandemia do coronavirus, pero tamén pola ameaza de peche da planta de Alcoa. Un motor económico e laboral para a Mariña e para o conxunto da provincia. E que, dende logo, quero poñer aquí de manifesto diante de todos vostedes o apoio da Diputación Provincial de Lugo, os traballadores, os alcaldes, sexan do color político que sexan, para reivindicar diante da dirección de Alcoa que o que eles pretenden non é posible, porque sería tanto como abandonar a toda a Mariña, a unha boa parte da provincia de Lugo e a Galicia. Así que sepan todos os mariñáns que estaremos con eles. E remato felicitando de novo os veciños e as veciñas por este aniversario, as persoas que participan nestas xornadas, por suposto, ao Concello e especial ao alcalde, a Jorge Val, por organizar este interesante encontro, sin duda ninguna. Eu estou convencido de que Alfoz vai escribir, como o resto da Mariña, pois un futuro con moitas páxinas de unha historia positiva e que as vindeiras xeracións que veñen detrás teñen moito que celebrar, ou espero que teñen moito que celebrar. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. En particular, muchas gracias por haberme puesto en esta mesa en el acto de clausura. En realidad yo creo que no me correspondería a mí hablar, debía corresponder a Carlos González Paz, que es el que en representación del Instituto ha prestado el apoyo y el respaldo científico para la organización de estas jornadas. Yo como director, por lo que no puedo menos es que reiterar el apoyo del Instituto y el deseo de que estas jornadas pues tengan continuidad en el futuro y que además el ejemplo de este tipo de jornadas de estudios históricos pues que cunda por otros sitios, ¿no? Porque creo que lo ha dicho antes mi querido amigo Valentín, el pasado está en el presente y en el presente está la clave del futuro. Y yo creo que no se puede vivir de espaldas al pasado, ¿no? Y creo que es bueno reconocer y descubrir los secretos del pasado, como se ha hecho en estas jornadas. No resisto la tentación de recordar las intervenciones de Abel Vigo sobre el mundo castreso, el galaico-romano en Alfoz, la de Aurelia Balseiro, la directora del Museo Provincial de Lugo, sobre el oro dos nosos levanceiros, la intervención de Carlos Baliñas, el profesor de la Universidad en Lugo, sobre el legado esquecido do reino galaico leonés, la intervención de Lola Barral, profesor de la Universidad de Santiago, sobre el arte medieval en las tierras de Alfoz. Quiero terminar reiterando el compromiso que he hecho durante mi intervención, al final de mi intervención. Creo que las noticias que hemos podido extraer de la documentación no estudiada hasta estas fechas, son muy importantes, esclarecedoras para intuir cómo fue los últimos momentos del mariscal Pardo de Cela. Eso, junto con otras muchas noticias y documentos que hemos podido manejar en estos últimos años, creo que merece la pena que sean puestas en un libro. Y de ahí el compromiso que hice y el compromiso que ahora reitero de ponerme con esa labor en los próximos meses a fin de poder publicar una obra con esta información novedosa que ajusta la dimensión histórica de un personaje que, como ha dicho el presidente de la Diputación, está envuelto en una leyenda que se forja ya en aquellos tiempos y que se ha mantenido vigente hasta la actualidad. Dicho eso, pues
reitero mi gratitud al Ayuntamiento, a la persona de su alcalde y a las autoridades que nos acompañan, que dan este apoyo, este respaldo a jornadas de esta naturaleza, que, insisto, sería bueno que tuvieran respuesta en otros municipios de la zona. Muchas gracias, insisto, a todos, y muchas gracias, señor alcalde. Bueno, eu non teño nada máis que dicir que dixeron aquí os que me acompañan. Gracias por estar aquí, as representacións de todas as administracións que teñen hoxe competencias sobre o término municipal de Alfoz. Gracias aos ponentes, como dixen antes, por ese traballo que fixeron tan ben feito, por recopilar tantos datos que, se non foran eles, non chegarían ao conocimento de moita xente. Gracias tamén por os asistentes, porque son inquietudes que queren conocer o pasado, non? Eu sempre dixen, sin conocer o pasado non se pode construir o futuro. Entonces, pues, moitas gracias a todos. Está grabado, vámoslo a poñer na página web do Concello cando teñamos todo recopilado. Tamén vamos a facer unha publicación de todas as ponencias para o ano que ven, nun libro, para que isto, pues, perdure no tempo e non se perda, que calquera persoa que teña interesada en recoller estes datos tan importantes, que o mellor hai moito máis escondido por aí e que outros tamén podan, pois, descubrir ou poñer en valor, non? Isto tamén sirve como aliciente para o tema de turismo, dado que a xente non solamente ven a conocer o paisaxe, ven a conocer o clima, a gastronomía, tamén ven conocer a historia dun pobo, non? E, de feito, se non se descubre ou se non se pon en valor, pois está aí escondida e non se dá ese valor engadido que hai que darlle. E que non é solamente a historia de Alfoz, a historia da Mariña, incluso da provincia de Lugo, e como xa dixen onte, pois, coa figura do mariscal tamén influiu moito, que eran moitos que a reivindican como figura emblemática ou precursora da autonomía. Pois nada, pois que eso sirva de ilustrativo para novas generacións e para os presentes. Moitas gracias por estar aquí e, bueno, que xa podemos presumir dun concello tan pequeno como o noso que celebrar o 800 aniversario. Como me dixo Carlos, pois somos os terceiros de Galicia, despois da Coruña, Betanzos, Alfoz, en ter ese reconocimiento como vila, o seu Alfoz, o Castro de Ouro. Moitas gracias e nada máis, suerte e que todos saíamos ben deste problema que temos como é o do COVID e que non nos afecte. Moitas gracias e nada máis.